Presentación do libro Inscricións. máis unha vez nun acto aquí, non só iso, senón pola vosa propia existencia todos os días, animando a literatura galega, animando o sector editorial galego, facendo país. O venres empeza a campaña electoral, bueno, temos aquí un candidato, por certo, ex candidato. bueno, un ex candidato, político retirado, así como empecé a frase me arrepentín de tela empezado, así que vou a rematar. Empeza a campaña electoral e ides escoitar moitas voces que van falar de construir o país, e do que o país necesita, e o que a xente necesita, e a xente pensa. Bueno, nós, ou polo menos eu, creo que o país que o fai son as persoas, as empresas, as institucións que realmente creen no país, e nese sentido a libraría Cartabón é un exemplo. E nos declaramos fans absolutos do traballo que facedes nas redes e que facedes aquí en este templo absolutamente delicioso, este espacio alimenticio que é sempre a librería Cartabón. Nese sentido, moitísimas grazas. Acompáñame para a presentación de inscricións, Ima López Silva, que é unha escritora galega que coñecedes ben. Non vou facer agora a glosa dos seus premios, que son moitos, e que quero recomendar o seu último libro, publicado na Editorial Galaxia, Chámame Señora, pero trátame como un señor, un libro que foi un dos tres que inaugurou a colección Feminismo, xunto con Ámame ou Ámome, leva un arroba polo medio, por tanto non sei pronuncialo, de Chis Oliveira e Amada Traba, e Feminicidio de Carme Adán, que nos acompaña hoxe aquí tamén entre o público. Bueno, calquera libro que leades de Ima López Silva vai vos gustar, así como calquera dos seus artigos na Voz de Galicia. Eu estou farto de dicirllo, ou mellor dito ao revés, ela está farta de escoitarme e é orgulloso de dicirlle que ás veces paga a pena mercar o xornal só por ler a súa ollada lúcida. Eu sempre digo que me gustaría ter, e digo sinceramente, o 10% da inteligencia e da finura intelectual que ten Inma. A ver se me pega algo a base de compartir espazos con ela. E acompáñanos tamén aquí a xuíza Teresa Fernández Molinos, que está aquí non en calidade de xuíza, porque acabo de coñecer hai pouco que é xuíza, debería sabelo, pero non podo ver todo o material que produce Galaxia nos convites, e non son moi ben quen de imaginar cal é a perspectiva xurídica deste libro. Igual o ten, e eu non o sei. Creo que Teresa está aquí como lectora de poesía. E celebramos moito que haxa profesionais da xustiza que ademais sean lectores de poesía, lectoras de poesía. E máxime dun libro como Inscricións, do que eu non falarei, pero todas e todos sabemos que a dor, moitas veces, unha maneira de que non se convirta nunha ferida dentro da alma é convertila nun obxecto estético, convertilo, neste caso, en poesía. E, bueno, tanto Inma como Teresa dirano moitísimo mellor que a min. E o único que teño que dicir, Carlos, en nome da Editorial Galaxia, é, como xa che dixe no seu momento, o meu agradecemento porque publiques con nós. Nunca ocultei e nunca lle ocultei a Carlos Callón as moitas ganas que tiña de telo no catálogo. Dixo que sí, o moi inconsciente, e como dixo que sí, os 2 minutos alle cara un traballo para fin de ano, que ainda non vamos a falar del, pero xa o puxen a traballar. Está tamén coordinando un proxecto para a Editorial Galaxia que eu estou convencido de que cando saia vai ser moi sorprendente, e cando os estudosos da poesía contemporánea, pois eso, intente facer un estudo da poesía galega contemporánea, non lles vai quedar outra máis que remitirse a un traballo. Non vamos dicir máis que Carlos Callón está preparando para a Editorial Galaxia, porque un inconsciente me dixo que sí. É dicir, non din que sí e poñerse a traballar, que lle digan a Inma que a pobre non hai semana que non lle caia un traballo que eu lle dea e que pagamos con cariño, con cariño, é o noso patrimonio máis exagerado. De verdade, Carlos, moitísimas grazas por este libro,
porque sobre todo, e Ima e Teresa o explicará moito mellor, eu creo que cumple esa función que lle pedimos moitas veces a poesía. Dicimos que expresamos mellor o que sentimos a través da poesía, que a poesía e a música son probablemente as linguaxes máis idóneas para expresar a dor, e o que fai Carlos é convertir unha experiencia e todo ese sentimento absolutamente fervenza desgarrada que vives nun fermoso obxecto estético que se chama Inscricións e que debedes ler. Mais nada, grazas en nome de Editorial Galaxia, librería, a vos, os que están aquí comigo na mesa, e agora disfrutades xa da palabra de Ima López Silva. Moitas gracias. Para min é un gusto presentar o libro de Carlos, porque nos coñecemos desde... Bueno, eu escribí hoxe unha cousa, empezaba a dicir como vou a presentar eu a Carlos, e tú mira o que escribí, Carlos, teño. Carlos Callón, na miña memoria, ten 17 anos, moito acné, fala con acento do Barbanza, que non se ten, e dime: ti non crees que Rosalía de Meirán de poeta de todos os tempos? Así coñecín eu a Carlos o primeiro día de clase na Facultade de Filoloxía Galega da Universidade de Santiago. Sentouse diante de mí, na primeira ringleira, sempre estaba na primeira ringleira, e era unha apaixonada Rosalía de Castro. Sabías de memoria todo follas novas, era unha cousa tremenda. Todo non, pero non che costou aprender o que nos mandaban aprender de memoria, que tamén era unha cousa curiosa, que teníamos que aprender de memoria cousas tipo prólogo de Cantares Gallegos e cousas así. Eu, claro, cando lin Inscricións, mandelle unha mensaxe de WhatsApp rapidamente, porque quedei abraiada. Claro, eu, cando lin este libro, tratei de atopar nel ese neno, en realidade, que éramos nenos cando nos coñecemos, non? E atopo o que máis me agrada atopar en calquera home adulto, non? Que é a conciencia de que houve un tempo no que a mocidade nos levaba a aprendelo todo. Carlos neste libro se decata de que xa hai un tempo pasado, se decata de que o pasado lle aprendeu moitas cousas, e se decata de que é un momento quizáis de empezar a vivir con pasado, non? Que me parece ademais un xesto de sabiduría que necesita ter todo poeta. Eu creo que todos nos fascinamos moitísimo coa poesía da xente máis nova, pero en realidade creo que a poesía que realmente queren ter todos os poetas novos, non? É a poesía de cando se chega a unha idade, que tampouco é unha idade provecta, pero na que un efectivamente bota a ollada atrás e na que é capaz de facer esa reflexión máis intelectual, non? E menos que se cadra paixonal que é a do paso do tempo. Eu creo que é un libro sobre moitas cousas, Inscricións, pero é un libro ante todo sobre o paso do tempo. Vou ir lendo vos versos que me deixaron así pensando. Por exemplo, di: nunca se perde para sempre o perdido. Esa idea de que as cousas que pasaron quedan aí, as cousas que creemos que perdemos, en realidade non as perdemos mentre as lembremos, non? É un libro de alguén que madura, el fala permanentemente da tronada ao lonxe, non? Como esa mocidade, non? Dun tempo pasado que un é capaz de ver como pasada, e que a un o fixo cambiar, e por iso é capaz de decatarse de que era unha treboada, algo moi intenso pero que pasa. E logo alguén que di, moi ao comezo do libro: non podo finxir que a morte non existe. Eu creo que Inscricións é o libro no que Carlos Callón descobre poéticamente, estou máis que segura de que non desde o punto de vista persoal ou vital, pero desde logo que poéticamente descobre a morte. E a descoberta da morte para calquera escritor ou escritora é un momento esencial, un momento fundamental, porque a un obriga a buscar as palabras e as maneiras de dicir que non tivo que utilizar antes probablemente.
Neste libro, o poeta é ese que entendeu en que consiste ademais o amor, non? Porque eu creo que a poesía sempre fala de todas esas cousas. Isto vai dicir moito mellor Tareixa que a min. A poesía está falando das grandes cousas, está falando da morte, está falando da dor, está falando do amor, está falando da vida, do paso do tempo. Pero en cada momento, eu creo que iso é interesante das persoas que son capaces de escribir poesía. Eu non son capaz de escribir poesía, e por iso admiro tanto a quen sodes capaces de escribir poesía. As persoas que escriben poesía, digo, son quen de ir na súa propia biografía atopando as maneiras de entender a súa propia evolución persoal a través da escritura, non? Por iso a poesía se parece moito máis á filosofía que ningún outro xénero literario, non? Porque a poesía é capaz de intelectualizar moitas cousas que de outro xeito non podemos explicar, ou que non podemos explicar contando historias, non? Iso eu que son narradora e sempre me atopo con ese final. Hai algo que xa non se pode facer despois de narrar, que é atingir ese elemento inaprensible, ese elemento intelectual que os poetas podes facer literariamente e os narradores non. E por iso creo que é moi interesante ver tamén como Callón conta aquí pois en que consiste o amor, non? Para ele o amor son dúas cousas, a escolla e a perda, non? E me parece moito máis inteligente ver así o amor que velo como ese elemento de paixón, porque cando nos apaixonamos por alguén, en realidade escollemos a esa persoa, e cando sufrimos por amor, sufrimos porque o perdemos, e incluso cando estamos con alguén, o único medo probable que temos é o medo á perda, non? E creo que iso o contas moi ben, non? Ti falas, hai un verso no que dis referíndote a alguén que te quere, a mesmo non necesariamente o amor de parella, non? Sino calquera tipo de amor, que ante todos me escollas, non? Eu creo que ese é o agradecemento que temos que facer a calquera persoa que nos quere, non? Que nos escolla, podendo ao mellor escoller a outra persoa. E iso hasta pasa cos pais, hasta pasa cos fillos, non? Porque deciden querernos, non? Sempre se di que o amor entre pais e fillos é incondicional, e eu non o teño tan claro. Eu creo que, bueno, ao final o roce fai o cariño e non nos queda remedio que lexilos, porque a proba é que cando non estamos, cando non compartimos vida ou cos nosos pais ou cos nosos familiares, pois en realidade deixamos de querelos, ou deixamos de querelos incluso da maneira en que quereríamos querelos, non? Eu vexo en inscricións as enrugas, e últimamente, aquí o sabe moi ben a miña amiga Carme Azán, falamos moito de engurras. Pero ela sabe que a min me gustan as enrugas, non? Eu vexo as engurras como inscricións na faciana das persoas. Por iso a mí me gustan os homes con engurras. Estou vendo, Carlos, que ti non tes tantas, a pesar dos 40 que sei que tes como a min. Pero eu por iso non renego das enrugas. Eu creo que temos que reivindicalas porque cada enruga son as inscricións que nos deixa a vida, non? E é a memoria das cousas que nos pasaron e que cando nos miramos no espello polas mañás seguro que somos capaces de ver, non? Esta engurra saliume a min na época en que, non vou decir, esta é culpable, fulanito, non, pero é verdade que a nosa cara está expresando en realidade todo iso que nos pasou e que ti contas poéticamente neste libro, non? Por iso me gusta este título, non? Que é tan suxestivo que mellor a cada unha de nós nos suxire cousas diferentes, pero desde logo que para min esa idea da inscripción, esa idea do que permanece, esa idea da diferencia entre escribir e inscribir, co que xoga Carlos Callón permanentemente no libro, pois pareceme non só suxestiva, senón que me parece un filón de pensamento, non? Ver onde podemos atopar en cada un de nós esa idea do que é a inscripción, non? Neste libro, pois, é un libro de literatura para debullar a modo. Eu non creo na poesía que se lee dunha tacada. Eu creo que os libros, sí, é verdade, este libro de poesía se pode ler exactamente en 10 minutos, non? Pero bueno, creo que son 10 minutos perdidos, non? Se un non se detén un pouco en cada poema, ou polo menos non se deixa levar por iso que cada poema lle suxire, porque eu creo que é un libro co que entenderse a unha mesma. De feito é moito máis aristotélico que platónico. Ti empezas aí con unha cita de Platón, ou da Academia de Platón, pero que eu creo que é un libro racional, é un libro de intentar explicar as cousas desde un punto de vista desde o que probablemente non nos situáramos, non?
E ademais o bo, e aquí isto se vai a rir Fran, porque é poesía que se entende, non? Ele está moi contento de editar poesía que se entenda. E eu como lectora de poesía, supoño que Teresa tamén, creo que todos sabemos cales son os libros de poesía que non hai quen entenda, que nos poden gustar igual, non? Pero que non hai quen entenda, que son alardes literarios ou alardes incluso lingüísticos dos seus autores ou autoras e que son maravillosos, pero que bueno, que requiren, como decía un poeta amigo meu, moi amigo, me decía, é que me colocaron o marchamo de hermético. E dicía, home, buscáchelo ti tamén, non? Eu creo que Carlos Calló nunca vai ser un poeta hermético e por iso Fran está moi contento de editalo, non? Porque é esa poesía que pode deixar que calquera pense, non? E eu creo que todo o mundo ten dereito a pensar a través da boa literatura e a non ter que coller unha enciclopedia, bueno, a Wikipedia, para entender que o que lle está dicindo ese poeta, que ao mellor desde o punto de vista persoal, creativo, se sente moi ben co hermetismo, non? Pero que pode botar para atrás a moitos lectores que perden unha experiencia maravillosa como é lograr entender o mesmo que quere explicar poéticamente ese autor. Eu creo que Inscricións é un libro que fundamentalmente conta a conciencia da perda, a conciencia da perda do amor, a conciencia da perda das persoas, pero non fose da amargura para contalo, non? Pero a amargura non é creo un sentimento triste neste libro, sino un estadio de coñecemento. O amor, por iso, está, como di nun verso, transmutado en nostalgia. Di, por exemplo, versos que me chegaron moi adentro, di, quérote como se houbera algún xeito de terte e de terme, ou máis ti estás mal e todo se repite, non? Esa idea de que querer en realidade é decatarse de que se outro está mal, pois un non está ben, non? E que ese estar mal se repite nunha mesma, non? E logo é un libro que non fose da dor, di, chorar leva tempo e leva silencio. A dor, bueno, hai culturas nas que a dor se expresa ruidosamente, non? Pero eu creo que nós estamos nunha cultura na que a dor en boa medida se expresa en silencio. Antes falábamos de se éramos choróns ou non éramos choróns, non? Eu por exemplo que non son nada chorona, non sei moito do que falo cando falo da dor en silencio. E creo que precisamente é un libro no que, ademais, incluso visualmente, non? Visualmente é un libro no que os brancos, non, nos obrigan a cargarnos de silencios, non? E por iso me parece que é un acerto, non? Ser capaz de expresar ese concepto de dor nun libro de poemas que está cheo de palabras, a fin de contas, pero no que dá a sensación de que permanentemente o poeta está buscando o silencio, non? E logo é, evidentemente, un libro da relación coas nais, non? Eu creo que non se nos escapa a ninguén que saibamos a vida de Carlos, que é un libro escrito ao remol da enfermidade da morte da súa nai, e por iso tamén me parece moi valente, non? Ser capaz non só de facer ese exercicio que seguro que fixetes ao mesmo tempo, sino de publicalo, porque eu creo que estas cosas que moitas veces son moi íntimas e moi persoais son moi difíciles de publicar, entre outras cosas porque están suxeitas a que en canto lanzamos os libros os perdemos, non? Entón estamos suxeitos a que a interpretación que famos demais do que escribimos se afaste demasiado do que nos queríamos contar, non? E por iso me parece valente nese sentido. Pero eu creo que logra falar da maternidade ou da experiencia de ser fillo dunha forma que calquera pode comprender e que en realidade calquera o aproxima, non? O que creo que el quería decir, non? Cando di todas as nais son cegas e teñen mans, eu creo que todos entendemos que efectivamente todas as nosas nais, todos nos vinculamos coas nosas nais e lembramos as nosas nais a través das mans e todos nos decatamos do cegas que son, bueno, foron, son e serán e seremos. A nai en Inscricións, ademais, aínda que hai unha parte, digamos, máis dedicada a ela, está de principio a fin, evidentemente, e é símbolo de todo. É símbolo do tempo, é símbolo do amor, é símbolo da dor pola morte. Ela é a inscrición fundamental, non, do texto, e a inscrición fundamental da intelixencia, non, de Carlos, neste caso como poeta. E a nai é o futuro valeiro, non? Pero gústame especialmente nese poema que di Esa non chega, non? Esa idea de, bueno, é a perda, é alguén que se vai, esa non chega, e por iso nos dá unha sensación de valeiro. Pero me gusta especialmente como case remata, non exactamente o último poema,
pero como que se remata porque fronte a esa idea nostálxica, non? Que podería parecer que nos deixa esa idea de perda, el ve outra cousa, el ve a idea de cambio, non? Tamén esta cousa aristotélica, non? Seguimos pensando e polo tanto o mundo tira para adiante e todo cambia, non? E por iso me gusta moito esa idea da casa, non? Que é algo que permanece, é algo que garda todas as inscripcións. Eu creo que a única forma de romper con alguén que se foi é deixando a casa, non? Por iso é tan duro desfacer as casas. Sin embargo, el ve a casa de outra maneira, non? Di, agora a casa é o resto dun desexo que se foi, alentos novos para reconstruir a nova loita de memoria e vida. E gústame que acabes ese poema, non? Que podía ser un poema nostálxico, un poema triste, coa palabra vida, non? Porque a vida segue, e porque a inteligencia dun poeta fai precisamente que a vida siga. E esa capacidade para ver no que permanece e no que nos lembra, non? No que nos leva a memoria a posibilidade da continuidade, pois pareceme o exercicio máis fermoso, non? Da poesía, porque os libros tamén son inscripcións, non? Bueno, ainda que Galase logo recicle, pero ainda que os libros son inscripcións, a poesía queda, non? E queda precisamente para expresar a vida que non se vai e que permanece na memoria, non? E fixestes un exercicio de memoria maravilloso, así que te felicito por iso e oxalá teñas moitos máis éxitos, porque xa non eres, sigues sabendo a Rosalía de memoria, pero xa non eres aquel mozo con el que comía a universidade e ora comes o mundo, pero poéticamente con moitísima máis calma. Qué bonito. Eso en primeiro lugar. Calquera fala despois de Ilma López de Silva, máis se non provén do mundo da literatura, como é o meu caso. En fin, que moi a dicir a min hai 15 días, cando recibín a invitación en principio para ir ao acto de presentación, únicamente como convidada deste libro, pero logo se me enviou un audio no que decía: mira, Teresa, ti como lectora de poesía, que che parecería intervir? E contestei con unha mensaxe dicindo: que afago máis grande me faz, pero teño pánico escénico. Carlos respostou inmediatamente con xa falamos, e o xa falamos convertiuse 10 días máis tarde nunha fotografía algún cartaz no que ponía presentación do libro, inscripción, acompañan o escritor a suíta Teresa Fernández Obrinos, e dice, como? Sin conversación previa. Así foi como eu me vin metida neste apuro en a tesitura de ter que falar pois eso, en presencia do público, algo que me dá absoluto pánico escénico, como dixen antes. Non só iso, senón ademais de facelo despois dunha escritora como Ilma López Silva, antes do que fale don Carlos Manuel Callón Torres. Como comprenderán, a miña posición non é precisamente a máis favorable ao que eu desecharía. Con todo, a pesar de que agora mesmo me siento como hai uns 10 anos, cando me veía a oposición, estaba sentada diante do meu tribunal ali, en esas salas enormes do Tribunal Supremo, sí, que son tan grandes, tan ornamentais, tan barrocas, e ti eres tan pequena, que os teus coñecementos tamén se parecen, dicen, bueno, isto tamén, por outra banda, me brinda unha oportunidade que ao mesmo tempo, polo meu traballo normalmente adoitamos ter ou tratar de ter, porque no fondo non é algo tampouco moi compatible coa propia esencia humana, unha posición de observador imparcial que únicamente modera, pero que ao mesmo tempo non pode facer unha posición subxectiva nin polo un nin polo outro, máis que atender á lei e resolver quen ten razón. E dicen, pois esta é unha boa oportunidade para abandonar esa obxectividade e podo ser plenamente subxectiva, aportar o meu punto de vista e ao mesmo tempo
pois eso, expresar o meu afecto, dicir, me gusta, me encanta, me fascina a túa posición, sin que diga outro recurro. Está vostede favorecendo a outra parte en detrimento meu, etcétera, etcétera, etcétera. Bueno, falando ademais no poema, hai un poema que me gusta, que fai incluso referencia ao ecrán, que eso é unha... precisamente en eso era a imaxe que eu tiña normalmente dos suítes, é como se miráramos a realidade desde unha pantalla. Esa, aínda que ti teñas pupila, o teu ollo se convirte en realidade nun obxectivo, nunha pantalla. Desde ese punto de vista mantén unha distancia a persona que está ao outro lado, ou se obliga a manter unha distancia que eu se non quería manter aquí, por eso no fondo me alegro de non vou dicir de ter aceptado a túa invitación, porque non a aceptei en realidade. Foi unha imposición que aceptei, pero que tamén creo que entendas como unha ofrenda de un sacrificio, unha ofrenda de amizade que fago sempre. Ao mesmo tempo, eso tamén me fai, por unha parte, desenvolver a empatía cos escritores, de verbos ollados por terceiras persoas, de verbos ollados incluso por alguén que non é tan subjetivo como a min, e vos vai a ver desde con ollos de amor ou con ollos de cariño. Mais, cando, como é este caso, no caso de Carlos, no libro de poemas que hoxe presenta, expón o seu ser íntimo dunha maneira tan desgarrada. Realmente é un acto de unha tremenda valentía enfrontar esa intimidade, esa dor, esa ferida, todo o que configura o noso ser, esas... non sei como dicilo, non? Pero en esta cultura que realmente existe moitas veces de reprimir a emoción, de manter a formalidade, a compostura, non se pode senón recoñecer o valor de quen abandona as vestiduras e se amosa espido como realmente un é. Por eso realmente vos recoñezo o voso valor e tamén o regalo que a nos como público lectores de poesía nos facedes. Polo demais, a perspectiva desde a que se supón que eu estou aquí non é obviamente ninguna perspectiva xurídica, como adiantaba antes o editor, non fixe ningún análise, e na que seguro que é posible, porque todo é posible ser visto desde esa perspectiva. Como tamén nos decíamos antes, de brincadeira, non coñecín a Carlos nunca da voz o lóbrego, nin tampouco tiven que rescatar despois de ter cometido un delito, non ten antecedentes penais, son dos pendentes de regularización con administración tributaria en un historial. Absolutamente impoluto esa perspectiva. Sí que nos coñecemos, como decía Isma, coincidimos os tres no tempo en na que logo as dúas nos disgregáramos e non volvéramos a vernos ata hoxe, pero no caso de Carlos sí nos coñecemos aí exactamente, creo que 22 anos, exactamente hai 22 anos. Éramos entón, como dice no libro, dous granciños de millo, dous granciños de millo, pero que xa tiñamos como espírito de mazorca plena, porque esa é a fortaleza que che dan os 18 anos. En realidade, logo te das conta con perspectiva de que eras un neno prácticamente, pero te enfrentas ao mundo con outra visión, coa intención de comer o mundo, e máis no noso caso, que non era só que fóramos dous grans de millo, sino que aparte éramos dous grans de millo que viñan de dous povos pequenos, de dous povos costeiros pequenos, de Ribeira e Usón de Muros, de familias con orixes humildes. Éramos a primeira xeración universitaria nas nosas familias respectivas,
E claro, iso ao mesmo tempo te proporciona a fascinación de un pouco bienvenido Mr. Marshall donde no de aldea que de repente chega a cidade e a mira como é un absoluto descubrimento do mundo en todos os sentidos, son as manifestacións das ganas e ao mesmo tempo da curiosidade. Coincidimos por entón, penso que ao mellor se non tiveramos coincidido nese corredor da mesma residencia universitaria que estaba nun quinto piso no que só había 10 habitacións, ao mellor ni sequera teríamos profundizado tanto, pero era un corredor moi pequeno no que había moi poucas habitacións. Cando, isto vai sonar como un pouco idade de pedra, pero cando non había teléfonos móviles e as nosas nais nos chamaban a un teléfono que había ali nun cubículo, entón dicían habitación 5009, eu sabía que abría a porta correndo e saía polo corredor, era Carlos porque estaban chamando desde a súa casa. Foi tamén en esa residencia que compartimos onde tivemos por primeira vez a oportunidade de falar de poesía. Seguramente vos son un pouco pretencioso porque así era, conste que non ten nada que ver en absoluto, nos non fomos os fundadores dese grupo, pero xa te ris porque xa sabes que te vou falar. Pero había un grupo, por entón, ou unha vez nos chamara a atención un cartaz que viramos no tabuleiro de anuncios que ponía ven a reunión do Club dos Poetas Mortos, e dixemos, ui, isto ten unha pinta de algo grandioso, non? Vamos a ver aquí onde están os grandes eruditos da poesía desta residencia, que pero non era só da residencia, sino que estaba aberto a todo, porque aparte viña xente de outras facultades, de filoloxía. Creo que además o fundador era politólogo, bueno, agora é politólogo, pero por entón estaba, sí, non? Cursando primeiro de política. Entón, co que vos dicía, non? Con esa fame que un ten con 18 anos, como que empeza con lecturas pretenciosas de uy, vamos a leer O Paraíso Perdido de Milton, ou lemos a Dante, lemos Shakespeare, lemos As Flores do Mal de Baudelaire, lemos todas esas lecturas, ¿no? de poetas malditos, por decirlo de alguna maneira. Era como que nos levaba por entón o gusto por algo que sonase histórico de alguna banda e ao mesmo tempo grande, ¿no? Pero ao mesmo tempo tamén con Carlos tiven a oportunidade, porque el me abriu ese, iba a decir o mundo da noite, pero tampouco é exactamente o mundo da noite, ¿no? Mujeres e viceversa. Pero sí que ao participar nese grupo decía, ui, hai un recital, hai recitais no Tarasca, hai recitales, entón, da man de Carlos tamén coñecen a outros escritores novos que, bueno, creo que de outra maneira non tería nin ouvido falar deles, entón, pues, tiven a opción de ir con él a recitais de Yolanda Castaño, a súa procacidade máis extensa por entón tamén dos seus 18 anos, de coñecer de recitais de Lupe Gómez, de Rafa Villar, de Miguel Anxo Pernambello, outro tipo de autores que se atopaban no extremo absolutamente oposto a Milton ou a todos esos herméticos, se chamabas, todos esos herméticos, un pouco herméticos nos que ti lías, profundizabas, te facía falta, non sei como sacar a enciclopedia, ordenar e demais, e bueno, se xa nos poñíamos, ademais, se nos envalentonábamos, ata collíamos a versión original en castelán, facíamos a traducción e desenvolvíamos antecedentes. Logo os tempos universitarios pasaron, tamén, bueno, ainda así, tamén liamos Neruda ou Benedetti ou Gil de Viedma ou cousas un pouco máis asequibles, non era solo a división esta, o binomio o grande o pequeno, ben o mal, senón que tamén encontramos algunha posición intermedia.
eu penso que de aí é de onde saca deses tempos universitarios nosos nos que compartíamos opinión sobre libros, sobre a poesía, de onde saca que eu son unha lectora de poesía, porque en realidade sí son lectora de poesía, pero tampouco porque es esa lectora de poesía en exclusiva, senón porque leo todo o que me cae nas mans tamén. Son unha gran lectora de novela, leo teatro, leo ensaio, leo calquera outra cousa, leo sentencias tamén. Creo que últimamente o que máis leo é jurisprudencia, é bastante lamentable, sobre todo desde a perspectiva estética, cando ves, dis, que triste para lo que hemos quedado. O último eslabón da beleza na escritura, somos absolutamente farragosos, subordinados, ablativos absolutos, considerando, resultando, tendo en conta, atendendo, é unha cousa que realmente me ten bastante medo. Pero, bueno, en fin, e a pesar de iso, sendo guiadiña, vindo aquí ou obedecendo o propósito que me fun chamada, como lectora de poesía, o que busco normalmente nun poemario, nun libro de poemas. En este caso atopei tamén no libro de Carlos dunha maneira exacerbada, superlativa. Bueno, en fin, aquí se nota tamén a paixón e a subjetividade, pero que non podo deixar de tela porque ya teño moita admiración e el o sabe. O primeiro que eu como lectora busco nun libro de poesía, quizá máis porque pode que sexa a forma máis que permite estéticamente unha maior beleza, ou polo menos para min o é, porque acompaña a propia estética do diseño, a música da composición, acompaña a puntuación, acompaña a propia, por exemplo, en este caso, no libro de Carlos, un dos grandes méritos para min que lle atopo é en esa síntese absoluta, en esa procura da beleza, nesa reducción do sentimento a máis pequena expresión. Eu penso que hai que nos podemos calquera, os digo sempre cando por mí, nos podemos extender desgarrando de isto é así, tendo en conta, atendendo, exponiendo todas as premisas. Eso realmente é o fácil, bueno, ou quizá o máis non sei como dicir, o máis inherente a nosa naturaleza lóxica é o desenvolvemento, é a análise. A síntese, sin embargo, é moito máis complicada, e creo que tratándose de poemas como este libro, conseguir a beleza na súa mínima expresión é a máis grande das artes. Como vos decía, non é solo, bueno, incluso a estética da cuberta me fascina, as runas, dicen que se tiña algo que ver, si elas escolleras as inscripcións rúnicas, díxonme non, someteronme non a algunhas Sí, iso que me inspirou, non? Esta cuberta está moi inspirada pola idea de Carlos. Esas, a min, desde logo, se me pareceu estéticamente preciosa, esas inscripcións rúnicas, esa volta ao ancestral, ao primitivo, como logo se ve na temática que aborda o poemario, non? Que ao mesmo tempo tampouco, a pesar de que tendamos moito a confundilo, é sinxeleza, pero non é simplismo, non significa que sexa por eso, que estea por eso menos dotado de intelectualidade, simplemente é iso, é sinxelo, non precisa de nada máis, a beleza é así, non precisa de golpes de máis os golpes de efecto que o seu propio ser. Fala, ademais no propio libro, de eso que vos estou comentando, da palabra como un instrumento para mapear o mundo e tamén para puntuar os caos. E creo que, aínda que cando se fai referencia de puntuar o caos, falas de que é unha tentativa, pero que non se pode acabar. Eu si penso que si se acada, que coa palabra
instrumento tan poderoso que sí que consigue sinalizar, localizarnos no mundo e ao mesmo tempo establecer algo de orde en ese caos, ¿no? Logo está o que é para o autor, en este caso, para mí como lectora escoreiro a miña perspectiva de que é a poesía para un escritor. Non sei se xo pregunto ou saco a miña propia consideración. Entendo que para un escritor a poesía é un modo de comunicar, un instrumento de comunicar, un instrumento de ao mesmo tempo de concretar non só emocións, senón tamén de conectar. En ese sentido, o que eu desexo ou espero cando leo un libro de poesía, ao mesmo tempo enlaza perfectamente con esa pretensión do escritor, porque moitas veces o sentimento que un ten é como de soidade, de ninguén te entende, cando un experimenta, sobre todo nestes marcos como que se exploran no libro, de a dor, a morte, a tendencia natural é a de sentirse incomprendido, a de que non te entenden. Encontrar nun libro como este a un igual, a unha persona, un sentimento que ti experimentaches ou algo que ti padeciches, para min como lectora é unha das maiores satisfaccións que podo ter nun libro, o encontrar atopar un verso ou un párrafo que puidera ter escrito eu se tivera o don de escribir, ainda que non me acompañe neste caso, pero esa necesidade de comunión, por decirlo de alguna maneira. Para mí a poesía, xuto coa música, a poesía e a música, creo, son as dúas formas artísticas coas que penso que se establece unha maior comunión entre o escritor e o lector. Bueno, tampouco sei se así en todos os casos, evidentemente non podo falar por todos e cada un de los autores de poesía, non? Pero sí que, no fondo, sí que atopar respostas a preguntas comuns ou a lugares comuns é como que mitiga esa soidade ou que soluciona esa necesidade de ser comprendido. E precisamente ou entroncando con esta idea da comunión co autor, está a miña concepción na poesía como algo balsámico, como algo que reduce a dor, ou como algo que che fai confrontar a vida, os retos, as catástrofes a veces reales ou que entendemos como desgracias que no noso camiño se nos presentan. É que realmente penso que a única maneira de enfrontar a vida é con unha ollada poética, ou polo menos a mellor maneira de superar todas as feridas ou as dores que se nos inflixan no camiño. Penso que iso é algo que ocorre en inscripcións. Cando falei con Carlos esta semana, dixenlle non sei se vou poder participar na presentación, porque ler o libro fixome chorar, que falábamos antes, a xente que somos como de lágrima, bueno, tampouco é tan fácil, pero sí, de chorar, somos de chorar, básicamente de chorar cando, non sei se cando hai que chorar, pero sí cando se nos toca algo, como un mecanismo invisible que si se preme se fai chorar. Tampouco vou decir o de lágrima fácil, porque supoñería quitarlle entidade. O feito de chorar e para mí non o ten, porque non todo me fai chorar. A resposta que Carlos me dou foi as dores o cáncer. Penso que, bueno, é ao que quería facer referencia con anterioridades de a comunión entre o escritor e o lector, a persona que o transmite, a persona que o recibe, como se fose el mesmo quen o tivera escrito.
un libro, ademais, como decía antes, é un maqueador en contra manifestación, pero ao mesmo tempo tamén é como unha forma de apougo, de resposta a esa dor, non? Reflicte por unha parte o afogo, pero ao mesmo tempo o modo, a maneira de respirar despois de esa sensación de afogo, a treboada, o silencio. Sí, é como unha nova aprendizaxe, un novo modo de enfrentar a vida. E logo, xa por último, nos poemas, na poesía en xeral, penso que está o desexo de trascender, de alguna maneira, non só de trascender no sentido de permanecer, non como algo narcisista ou vanidoso, pero sí de trascender o noso ser mundano, terreo, de atopar, espadecernos ao final en todas as preguntas universais que están detrás de toda a literatura, non só da poesía, senón de calquera manifestación da literatura, de ser faz referencia no libro a tecer un futuro que conmemorar, falas tamén de ser cuspe de mortos, pero si ao mesmo tempo ese cuspe de mortos ao final é un cuspe de vivos, son preguntas que repetimos, que se repetirán ad eterno. Por eso o que me gustaría é que esa ollada poética que se consigue, eses mapas dos mundos, esas puntuacións do caos, todas esas notas balsámicas que eu atopei no libro, teñan vostedes a sorte tamén de encontralas e de velas. Se non comparten o criterio da Suiz, sempre poden interponer recurso de apelación. Ben, voume pôr en pé, porque me gusta ver tamén as caras da xente. Vou ser moi rápido, entre outros motivos, porque a presentación, na verdade, xa está feita, non? Entón, moitísimas grazas á libraría Cartabón. A verdade que dá gusto sempre estas formiguiñas que se manteñen aí e que manteñen a cultura galega en pé nos momentos tan difíciles, máis que a vitoria dos que resisten. Moitísimas grazas á editora Galaxia polo seu apoio, pero tamén porque este libro, efectivamente, en boa parte atrevínme a publicalo porque unhas semanas antes me chamara Paco Castro para dicirme: mira, quero publicar o Callón Poeta, non? É certo que nese momento tiña un libro que se titulaba Inscricións, pero que non era este libro. Este, digamos, xa me pasou co anterior libro de poesía que publiquei, Atravesar o fantasma, que en realidade eu vou escribindo, a pesar de que teño só 2 libros de poesía, é o xénero que máis escribo. A narrativa custame moitísimo, non son capaz, non son... teño proxectos, algúns proxectos, pois, pero estou pensando que os vou deixar no testamento para alguén que... porque pásame que cando escribo narrativa que me sinto falso, como que a miña forma de encontrar a verdade sempre ou a través da poesía ou a través do ensaio, como, non sei, teño ese problema, mas normalmente cando encontro o título, que é a chave mestra, e a partir dese título é o que me permite englobar os poemas, como que hai un enxame, e cando hai ese elemento central. Neste caso, Inscricións era, efectivamente, falaba da perda, só que, efectivamente, hai a parte final do libro e, digamos que hai unha orde no libro até que ao final se desborda, non? Até que ao final se desborda, que é o que finalmente, pois, temos aí neste... Moitísimas grazas polas vosas palabras, claro, a verdade que... Claro, que podo dicir, só agradecer enormemente a Inma, porque había tempo que non nos víamos, é verdade, compartimos aí eses estudos, non, de xa tantos anos hai, si, pasou o tempo, mas non vou gabar a Inma escritora, que ten máis premios que dedos, dedas nos pés, tes máis, sen dúbidas, non te posa contalos, pero... Mas quero gabar a Inma persoa, sobre todo nun sentido, de que
Hai un refrán castelán que me gusta moito, un refrán español que me gusta moito, que di: en la cárcel y el hospital se conoce la amistad. Non ten... E a min, que Inma se fixase presente en momentos difíciles, foi como... que de verdade cando se peneira, cando se coñece, cando está... Entón, moitas grazas polas palabras, mas tamén a nivel persoal por te faceres visível en momentos difíciles. A miña tareixa, que efectivamente non me interesa, mas a xente que coñece por mí, todo o mundo a coñece por tareixa. Moitísimas grazas por tantos anos de amizade, por tantos coñecementos que compartimos a nivel poético. E tamén eu en momentos, cando estaba con este libro, acordándome dun libro que ti me recomendaras moitísimo neses anos aí de tantas lecturas partilladas, que de C.S. Lewis, o mesmo autor das Crónicas de Narnia, mas ten realmente un libro que é bo, de verdade, así, as Crónicas de Narnia pode gustarlle a xente, non quero dicir, parece así como unha metáfora católica, non sei que, así extraña, mas un libro que é incrível para momentos de perda, que é justamente unha pena en observación. Ese libro é tremendo, non é efectivamente a busca de encontrarlle unha lógica, se pode ter, a perda máis absoluta, non? As perdas que de verdade fan que estouren os mapas, non? En fin, grazas por todo, e ainda temos moito para camiñar. Eu agora vou ler uns poemiñas ben, unha muller calada olla no escuro, detecta as areas, sabe. Hai algo que non está e non falta, invisível, tatuado a chumbo na epiderme, soñado na hipoderme, e tan á vista, pois nunca se perde o para sempre perdido. Nin é un verso, nin é meu. O que non existe, insiste. Sí, non vou por explicar os poemas, mas claro, é certo, todas e todos o sabemos, todas e todos o sabemos, e aí non importan as nosas experiencias vitais, aparte, moitísimas grazas a xente máis nova por estar aquí presente, hai xente que é a primeira vez que está nun acto onde se fala en galego, hai xente que é a primeira vez que está nun acto de poesía, e iso a verdade que, meu Deus, non teño palabras suficientes para o agradecer, a verdade. Mas todas e todos o sabemos, e non importa a idade, non importa a idade, todas e todos sabemos que hai un momento da nosa vida, cando menos un momento da nosa vida, que non importa que dure segundos, ese momento é eterno. É eterno. Ese momento indixerible, ese momento que aconteceu o que ninguén esperaba, ese momento que non somos capaces de metabolizar, que non somos capaces de expresar, ese momento, poden ser 5 segundos, non importa, non importa, é eterno. Todas e todos nos acordamos. É inesquecible, de feito, é peor é cando pensas, non vou tentar, non, é peor, é mellor tentar lembralo, é mellor tentar darlle por lo menos palabras, sabendo que nunca hai palabras suficientes. En boa parte, se a poesía segue a existir, é justamente porque hai cousas para as cales non temos palabras. Como explicamos a morte? Imposible. Que explicación ten? Non é fascinante, cando vemos ao longo da historia esas civilizacións das que non temos ningún tipo de testemunho de como vivían, e temos os testemunhos dos esforzos que facían justamente para levantar grandes estruturas, para lembrar, para honrar os mortos, as mortas, justamente por iso, porque é algo que non ten sentido. Por tanto, o único que podemos facer é tentar simbolizar, sabendo que son límites, que nada chega, mas polo menos hai que tentalo. Peor é non tentalo. Quérote. Quérote como se houvese algún xeito de terte e de terme. Como que ensementa andaimes ou dá leitiño aos gatos da rúa. Como que enlambe o sangue dos teus dedos no meu corazón
fora de sitio. Que facer? Cando ti te encontras mal, e xa che recitei todos os poemas vos que sabía. Alá foron Ferrín, a querida Yolanda, a dinamita Lupe Gómez, xa che dixen os de Neruda, algún de Shakespeare, o mellor de Benedetti, e tantos outros. Mas ti estás mal, e todo se repite. Ti queres que entre a luz. Eu quero un niño de amor e persianas, un soño de periquitos que nunca enfermo. Os peixes aínda vivían na túa boca e as nubes brillaban abaixo. Mentres descías, sempre ti vertical, dos teus labios saía a neve suxa. Eu non podía co frío, contemplaba. As nubes estaban sen brillo, onde estiveran os teus ollos, brotaban minúsculos paxaros. Despois, hai que lembrar sempre, quer dicir que hai poemas que se ve claramente que obedecen a unha experiencia vital, mas tamén aí temos que lembrar o grande Pessoa, que o poeta é un finxidor, finxe tan completamente que chega a finxir que dor, a dor que de veras sente. A idea de... me acontece máis veces, só que despois non teño capacidade para a narración. Mas Borges, cando seguía pola mañá, parece ser que dicía: este soño que tive esta noite, para que me serve? Para un relato ou para un poema? A min só me serven para poemas. Mas o que é certo, claro, que hai... algún amigo dixeme: isto cando che pasou? Nunca me pasou, visto que o que acontece é que ese soño que tive, que me deu para este poema, di de min moitísimo máis do que eu mesmo sería capaz de expresar, e aí tamén todas e todos o sabemos. Este soño que temos pola noite, non sabemos por que o temos, pero estamos todo o día enfadados, ou todo o día alegres, non? É un soño que é extraño, que tamén é verdade, tamén o sabemos, que o anotamos ou simplemente quedámonos con esa emoción, non? Só incluín un soneto, ao final, dubidei moito, porque non sei, este soneto escribí estando xa en Lisboa. Houve unha época en Lisboa, as primeiras, foi un cambio grande para min, estou moi contento, realmente foi o xenial que me aconteceu o ano pasado. E dame metesía para o traballo, cando volvía do traballo, non sei por que motivo demo por escribir sonetos. E isto estabas no eléctrico, xa descubrín que en Lisboa é mellor ir en tren o traballo que en eléctrico, que os horarios son moi románticos, moi bonitos, pero non moi operativos. E demo por escribir moitísimos sonetos, e eu non tiña nin idea de por que motivo. Ao final, a resposta que me dei é porque buscaba unha orde. Que por ese motivo, o único soneto que finalmente foi no libro é este, que se titula Arcanos. Un arcano xa sabemos que é un grande misterio, non? Desde tempos inmemoriais. Arcanos. O misterio das orixes do universo é un enigma profundo e sen saída. Como a pregunta que facemos sen facernos. Por que fomos convocados a esta vida? O que hai, alén da morte, é un segredo que tampouco no ateísmo ten resposta. Porque todo é contingente. Danos medo. No carreiro hai beleza, tamén bosta. Sen rival, a ciencia roza mil camiños. Dinamita os vellos lindes do saber. A tecnoloxía ten poder de Deus antigo e soñamos coa ignorancia escurecer. Mas o enigma inexpugnável, infinito. E por que ti me deixaches de querer? Amnesia a cada intre. Teño saudade de todas as familias que creceron, se separaron e morreron, das paredes núas que foron fogares, do brillo efémero, coa promesa do eterno.
un poema que se titula como o libro Inscricións. Somos o que un día amamos, o que en nos amaron, o que un día fomos e que xa pasou. Somos o algures visto, sabernos ollados, que alguén nos conciba cunha orde no chou. Somos o que non falamos, o que atragoamos, aquel sentimento que a lingua parou. Somos o que nos quitaron, o que nos quitamos, ou unha vez levado que nunca cesou. Somos as marcas das perdas, enigmas dos soños e restos do amor. En fin, a última parte do libro titúlase As mans, e efectivamente esa idea da... non que todos sabemos, as mans das persoas que nos coidaron son inesquecíveis, non? As mans da nai, as mans do pai. Mas eu lembro-me unha tarde, eu era pequeniño, e quedara unha tarde coa miña avoa, a miña queridísima avoa Pepa, que xa hai, moitos anos que morreu, mas o amor é eterno. Non importa aí as religións, quero dicir, eu... E ás veces se me chegan soños, non? Ás veces facendo cousas extrañas. Un día puxos a nadar, non sabía nada. Pero lembro-me dunha tarde, que pasei a tarde con miña avoa, e só me lembro que estábamos sentados e de que eu lle estaba mirando as mans. Non me lembro de nada máis. Había retratos, claro, os retratos e eu de mirarlle as mans, unha cousa de eu pequeniño estar fascinado coas mans de miña avoa, en fin, as mans das persoas que nos coidaron, todas e todos. E a maioría destes poemas escribinos efectivamente algúns os pouquiños días antes, cando xa a morte era inminente, outros a noite que miña nai morreu, e algúns os pouquiños despois. Ela chegou a poñer unha vela, iso sí, cando eu presentei as exposicións a Lisboa, ela soubo que as aprobei, e xo ves, puxenche unhas veliñas e todo para arriba, todo para arriba, non? Todas as nais son cegas e teñen mans. As mans da nai alentan cada vida, crean a casa. Déitate aí, meu meniño, eu, con 39, feito un granciño de millo. Fiquei en vela para amar o teu respiro. Algo aínda cavaba fontes en mí. Hoxe querería forza bruta para te levar en brazos até un río, facermos por fin algo postergado, ou sen tanta cerimonia. O mundo tan só cae se non penso en como contarcho. Unha meniña recolle a modo as grandes habas brancas tendidas nas silveiras. Soña un pouco con fuxir de algures e sente morriña polos mortos que viu e xa esqueceu. Un día será miña nai, a que hoxe xa case non está, a que eu soño que me pide cousas que xa non lembro. Que ninguén durma, mas que as pálpebras finxan, que haxa confusos flashes de filmes e memoria, do máis acochado, das orixes que se embarcan. A nai vaise, e as pequenas sentinelas nada saberán, porén arranxan quendas, son infelices, cada un ao seu xeito, e sucan despedidas nas lagañas. Non todos os verás chove. Ás veces hai cataclismos, uns ollos que se fechan para ver coa pel, unhas cebolas que plantei. A noticia e o golpe da noticia. Cando ela era un grande millo,
O ceo puxose encarnado e dixéronlle que acababa o mundo. Mas o mundo non se acabou. No final do incendio biquei as mans, aínda quentiñas. As mans da nai son maxia. Inclinou como en soños a cabeza contra a miña e só eu detectei o burburiñar da súa man. Entraba en néboa a morfina e miña nai despedíame para sempre. Por esa fugacidade indelével, todo pagou a pena. Miña nai era moi calma, mas tamén era suave dinamita, inclasificável. O seu amor tatuoume con cada palabra, entre silencios. Que Eva, a onde vas? Pero, polo menos vaseadiño. E por que non vas mañán pola mañán? E se xa non me ofreces 7 veces que quede, para que? Para que vou ficar? Ata a próxima. Despediuse con sorriso a enfermeira, Loreniña, e deulle un bico. Levámola para morrer na casa, co teatro máis tenro do universo. Na túa cama incendiouse un piñal, e esta vez sí, acabou o mundo. E xa non chega. Diu miña tía Pepita, parece que vai chegar pola porta, e xa non chega. E xa non chega. Agora, a casa é o resto dun desexo que se foi. Alentos novos para reconstruir a nova loita de memoria e vida. Todas. Todas as nais morren. E todas están vivas. Ben, pois eu non podo dicir nada. Nada, damos por pechado aquí este acto. Carlos queda aquí para asinar os libros. Máis nada, grazas Inma, grazas Teresa Tareixa. Non faremos recurso de amparo de ninguna clase, nin ganas que temos. Grazas Cazabón, a todas e todos por estar aquí, sobre todo a Carlos Callón. Moitas gracias. Presentación do libro Sándalo. Boas e calorosas tardes. Simplemente en nome do Ateneo agradecer a presencia de todos a este acto que nos concita que é a obra de Maese Porteiro, Sándalo, e a súa novela que agora pues, comentarán a súa filla, Carlos Lema, Moncho Nicolás e a propia autora. En nome do Ateneo, pues, agradecer a presencia a todos os que están aquí e manifestar, ¿no?, que desde a plataforma que nos creamos desde hai un ano e pico, en a que Mario se participou moi activamente tamén na súa creación e posta en marcha de todo este proxecto para nós moi ilusionante de actividade cultural, de activismo cultural na cidade, pois participar nun acto, ademais de Mario José, pois é un extremado placer para todos nós poder
ser partícipes da presentación dun novo libro dela e ademais con un tema que creo que eles exporán aquí, ¿no? Que ten que ver moito con o mundo cos procesos históricos da nosa sociedade, ¿no? Da sociedade galega do século XX, como é o tema migratorio, que seguro que nos dará pé para reflexións moi interesantes. Simplemente dar a palabra e, bueno, e agradecer que ela contase tamén connosco para que pudésemos participar deste acto. Moitas gracias. Moi boas tardes, grazas ao Ateneo Atlántico e máis a Librería Cartabón por acollernos hoxe aquí, gracias en nome de Editorial Galaxia, para presentar a segunda novela de María Xosé Porteiro, que se titula Sándalo. No mes de febreiro coincidimos aquí mesmo María Xosé, Ramón Villares, Franco Grande, máis eu, para presentar o libro de Villares sobre o Adrián Solovio de Pedrallo, Fuga e retorno de Adrián Solovio. E daquela eu anunciei como unha primicia a próxima publicación da novela de María Xosé. Demorou a cousa un pouco, en febreiro aquí, non demasiado, tendo en conta que estamos a falar dun libro, dunha novela, ademais que fai honra ao seu nome porque chega ás 400 páxinas, e anunciaba o libro, e agora a verdade é que me sinto moi satisfeito, moi contento de estar hoxe aquí xa con libro enriba da mesa, o libro lido, e para que o leades todos vos, para que o lean todos vostedes, e para celebrar esta segunda novela de María Xosé Porteiro. A primeira, quero lembralo, é do ano 2001, titúlase Cobardes, e publicou na Irindo. Temos aquí connosco o editor a Biei Toledo, e polo tanto estamos xa diante dunha novelista que máis ben é coñecida por outras facetas dela, a política, o seu labor de concelleira no Parlamento Galego, sobre todo como xornalista. E eu non o sabía, ata que lín esta novela, tamén ten moitas vinculacións coa emigración e, sobre todo, e de aí o tema da novela, coa illa de Cuba. Aquel día falábamos con Villares, con Franco Grande e con María Xosé da relación entre historia e novela. Estábamos presentando un libro dun historiador que falaba dunha novela. E hoxe presentamos unha novela, Sándalo, que está moi entrefrebrada coa propia historia do século XX e tamén con a necesidade que ten o xénero novela de achegar verosemellanza ao lector. Esa é unha cuestión importante na novela que presentamos hoxe. Aquel día, María Xosé, teño aquí anotado, que non o perdín, falaba dela como dunha observadora. Presentouse a si mesma como unha observadora. En certa maneira, esta palabra de observadora quere decir que hai algo de distancia e algo de imparcialidade. E tamén falou da crónica do cambio de século, do século XIX ao século XX, que está na novela en arredor de si de Otero Pedrallo, e que
tamén está presente na novela que presentamos hoxe. Temos, polo tanto, a unha novelista que aquel día, polo menos, non sei se mantén a postura, se mantén a posición, se postulaba como unha observadora e non tanto como unha escritora que escribe en primeira persoa. Iso foi o que eu aquel día anotei, entre outras cousas, e Sándalo destaca, ao meu ver, por esa relación entre a historiografía e a ficción, entre a visión da observadora que relata, despois de reflexionar sobre eles, os acontecementos, e a ficción que achega un pulo máis persoal. Eu creo que aí a narrativa, a literatura, ten esa parte máis persoal que a historia non se permite a maior parte das veces, non? E esa parte máis persoal que é a que dá o estilo, a forma na que se conta, na que se narra unha novela, a maneira de organizala, de estruturar os capítulos, a maneira de presentar os personaxes e a escolla da historia. Creo que isto da historia que se conta na novela, que coincide en parte ca historia da historiografía, ca historia obxectiva sobre a que investigan os historiadores, pero en parte non coincide con ela, e ese é o traballo da ficción. O traballo de María Xosé Porteiro en Sándalo é unir esas dúas facetas, a persoal dada pola literatura e polas historias, personaxes que se recollen na novela, pola maneira de contalas, e imbricala na historiografía, na historia obxectiva que a observadora coñece ben, e iso queda no libro ben demostrado, e que tamén a vocación da xornalista María Xosé Porteiro supoño que ten moito que ver nesa vertente de observadora da realidade. É curioso, eu non vou entrar nun análise fonda da novela, porque temos connosco a Ramón Nicolás, a quen todos coñecedes, crítico literario, con moitos anos xa de oficio, moita obra, biógrafo de Celso Emilio, que ademais, últimamente, tamén é novelista, e ademais tamén abordou o xénero da novela histórica, non? Porque habería que falar, o mellor despois, se Sándalo é unha novela histórica ou non. Sí que ten relación, ou a historia, a historiografía está dentro da novela, pero eu non acabo de atreverme a ponerlle ese cualificativo. Seguramente Ramón Nicolás terá criterios máis finos para sacarnos da dúbida. E logo tamén temos connosco, para falar da novela, a Llerena Perozo. Encántame estar aquí a carón dela porque acabo de saber, perdón pola ignorancia, que é a editora da editorial Aura, así que estamos colegas, xa somos tres dieitos, non sei se hai algún editor máis por aquí, entón xa se encontra máis a gusto e máis tranquilo, máis seguro. Llerena, como sabedes todos, é filla de María Xosé e, polo tanto, coñece esa historia, que é unha historia, a historia que conta a novela, unha historia de xeracións, dunha xinea ao longo do tempo de casi 200 anos de historia, e Llerena sería, en parte, polo menos, a renovadora da historia familiar, que non sei se algo dela hai na novela ou non, iso se a autora o quere dicir despois ou non, se o quere revelar xa é cousa dela. E que pode facer unha lectura máis próxima ou incluso en clave persoal, na que pode desvelar eses aspectos persoais
que eu como lector, ao ir lendo a novela, pois intentei apreixar, intentei atopar en determinados pormenores e en determinadas cuestións que cando un lee unha novela pois ás veces lle quedan como máis vívidas, non? Que parece que aí a autora é onde deixou algo máis íntimo e máis persoal. A novela, se empezades o libro polo final, que se pode polo apartado de actitudes, aí a autora declara que ten unha orixe moi afastada no tempo. A intención, ou polo menos unha primeira intención de escribir Sándalo, daquela supoño que non habería título, non? Conta a autora que despois dunha xuntanza na época preconstitucional, que ahora xa é como decir casi antes de Cristo ou algo así. Respeto. No, digo pola marca polo tema da Constitución. Antes da Constitución e despois da Constitución, parece ser. Xa de aquela, nun encontro despois dunha xuntanza, parece ser que outro crítico literario, Anxo Tarrío, que a raíz do que contaba María Xosé, puxolle o dedo enriba do peito no lugar do corazón. Apuntou solo. Apuntou. Bueno, parecíame máis tal ou contado, non? E díxolle, xa sabedes que os críticos, con perdón, sempre teñen ese afán prescriptivo, non? Tes que escribir unha novela con isto que nos acabas de contar. Isto foi antes da Constitución, dicir, xa non sei cantos anos, e é un misterio que eu comentei hoxe pola mañá, pero ainda non me contestou, non sei se hoxe responderá. É un misterio como unha novela tarda tanto, ou a autora tarda tantos anos en escribir unha novela desde que o crítico literario ben intencionado e con bo lle suxeriu ou lle pregou que escribise. Creo que iso ten que ver ca clave de lectura de Sándalo. Sándalo, ademais dunha novela histórica, non sabemos exactamente, que cada quen o decida, unha novela na que se conta a historia da emigración a Cuba, a historia da illa, a independencia, a revolución, e moitísimos máis feitos, tamén da historia, incluso da vida política de Vigo, tamén da parte da historia de España. Todo iso está no contexto da novela. Tamén se conta a historia dunha familia ou de varias familias e a clave da novela eu creo que ten que ver con ese tempo que a autora tardou en escribila, porque desde a miña modesta opinión de lector eu lín a novela como a historia dunha liberación, como a historia dunha salvación. Hai un grupo de personaxes que intentan por todos os medios lograr acadar a liberdade e ao final chegar a un destino que en principio queda aberto na novela, non hai unha conclusión, digamos, temporal definitiva, pero que sí que ten que ver moito coa idea de historiografía. O marxismo, a concepción marxista da historia non está explícitamente presente na novela, aínda que sí hai algunhas alusións, tratándose de Cuba, é lógico. Hai un personaxe que se chama Xermán, que nun determinado momento a narradora, creo, di que, que leu a Hegel e que ten como dirixente da Revolución Cubana uns coñecementos do que é a concepción marxista da historia. A concepción marxista da historia é fundamentalmente hegeliana, ainda que o marxismo intentou
durante toda a súa historia purificarse desa influencia transhistórica da concepción de Hegel. Como sabedes, Hegel pensaba que a historia tiña un fío, que tiña unha economía, tiña un principio e tiña un final, tiña un obxectivo. De feito, hai unha interpretación da teoría hegeliana que di que Napoleón é a fin da historia. As guerras napoleónicas, a presencia de Napoleón e a extensión da revolución burguesa a toda Europa, ou a prácticamente toda Europa. Esa concepción transhistórica, na que todos os períodos históricos sexan modernos, premodernos, constitucionais ou preconstitucionais, están enfiados nun senso, como se dunha novela se tratase, hai un principio e hai un final. Esa concepción transhistórica é unha idea que está moi presente ao longo da novela sin que estea explícita, non? Porque a novela nos leva os personaxes da novela e a historia nos leva desde un acontecemento fúnebre inicial ata o final nos leva a ese afán de liberdade e ese afán de salvación que é unha das características da idea hegeliana da historia. Da igual que sexa nunha época ou noutra, a historia ten que levar a un final. Esa é unha concepción moi novelística e aquí está tratándose de unha novela moi presente desde o principio ata o final. Hai un personaxe tamén curioso, e xa vou rematando, que se chama Zaida, que é xornalista, e que non vou revelar o seu papel na trama da novela, pero que di ou ilustra algo disto que eu estaba intentando expoñer sobre a historia, a transhistoria, a ficción como unha historia organizada que leva a un final e a necesidade de salvación ou de liberación. Hai nun determinado momento, xa contra o final da novela, que se di o seguinte, que con permiso da autora vou ler unhas frases. Se o segredo era algo material, a Zaida deixaba de interesar. O que non tería prezo sería o coñecemento da verdade, ou das posíveis verdades, ou do que só era unha forma imaginativa de recrear a verdade. A súa auténtica misión era compensar unha grave injustiza. Sabía que se non o facía, de pouco ia servir o esforzo de pôr luz sobre varias décadas de historia a partir das claves que fora descubrindo. Esa información xa non lle pertencía, ela era o medio preciso para a súa comprensión. Está ben claro, creo eu, que a idea da novela tamén como unha historia, como un final e un sentido, está moi presente na concepción narrativa de María Xosé Queizán, e iso fai que a novela seguramente na de María Xosé Queizán tamén, ainda que dunha xeración anterior a Queizán, eu creo que compartiría esta concepción da novela. Fago unha digresión, aproveito. De feito, a autobiografía que acabo de publicar ten bastante disto. Aquí, en resumo, hai un traballo ficcional dunha escritora, dunha muller que, como di Zaida, busca unha verdade ou as verdades para compensar unha injustiza. Busca algunha maneira de entender a súa historia. Busca, polo tanto, unha maneira de liberarse da propia historia, e aquí
volvo a aludir ao marxismo, que o que pretendía, o que pretende é a liberación da historia, de que todos nos liberemos da historia. E, polo tanto, busca unha salvación. Eu creo que a novela, que comeza dunha maneira curiosa, isto creo que podo revelar, ou non, comeza con unha urxencia minxitoria, por dicirlo con un eufemismo, dunha muller nun funeral e con unha descoberta moi newtoniana que a verdade que é unha forma maravillosa de comezar e logo, acto seguido, un pacto. Creo que isto non é unha cuestión menor este comezo da novela, porque a relación da muller coa terra resulta que fai as súas necesidades a carón dun camposanto. E, como sabemos, a posición das mulleres, tanto no parto como nesa situación, é moi próxima da terra. O camposanto é a terra que acolle a todos os que viviron antes que nós. E, polo tanto, o comezo da novela xa nos está, de unha maneira metafórica, expresando o que a novela vai desenvolver. Esa historia que en parte é historiografía, que en parte é transhistoria hegeliana, é a historia dunha ficción que nos leva dese inicio, deses ouriños iniciáticos e dese parto inicial ao longo de 200 anos de historia, a través dun mangado de personaxes e unha chea de situacións e de distintos tempos, distintos lugares, lévanos en 400 páxinas a percorrer o tempo e a buscar unha especie de salvación, unha explicación da historia con mayúsculas e da historia persoal, e tamén nos leva a intentar chegar, a intentar comprender que temos que facer para salvar. Eu creo que a novela e a literatura, un dos seus afáns é intentar salvarnos de alguna maneira, ou polo menos amosarnos que hai unha posibilidade de salvación. E non digo máis, deixo-vos con coa autora, con Llerena e con Ramón Nicolás para que eles confirmen, disintan ou amplíen a miña lectura de Sándalo. Recomendo que a leades e recomendo que vos mergulledes nesta apaixonante historia que non é só da emigración, sino que creo eu que vai moito máis alá. Moitas gracias e paso a palabra a Llerena. Ben, eu primeiro que nada teño que explicar, porque estou aquí hoxe aquí correspondía estar Isaura Velairas. Como seguramente todas e todos sabedes, Isaura está pasando por un proceso de saúde que hoxe lle complicou a asistencia. Mandou un WhatsApp que vou ler antes de falar eu. Obviamente non vou falar en calidade de Isaura, ni moito menos, ni intentaría, ni me atrevería. Xa que estou aquí, vou intentar facer un pouco o que dixo Carlos, dar unha lectura desde unha perspectiva máis achegada da autora. Isaura mandou a seguinte mensaxe: creo que se despistoulle mallá, querida amiga. Vou de volta, pero non dou chegado a tempo a estar contigo. Foi a Madrid a un tratamento. Discúlpame con Quina, debolle unha aperta. Ela sabe da miña querencia coas vivencias tanto dela como dos seus ancestros. Querida amiga, creo que Yemallá o Xun son conscientes de que non iba a estar a altura da magnífica escritora que foi quen de facer un percorrido durante case 2 séculos de migración coa visión dunha muller feminista por enriba de todo. Con Sándalo rendes homenaxe a miña avoa e a todas as mulleres valientes que soas marcharon na busca dunha vida mellor. No nome de todas elas, grazas. Está pendente esa viaxe, esperanos entre outras moitas cousas, uns mojitos e moitas enerxías que atopamos nese maravilloso país. Longa vida a Sándalo.
E agora eu aquí, en calidade de editora dos Editores de Galaxia, do señor Ramón Nicolás, con mamai mirando a ver que vou dicir. Fácil non está o panorama, vou ver que dou feito, espero non alargarme. Estes días, que claro, funde grupi, seguindo a miña señora nai, aquí a novelista, que a partir deste momento vou chamar María Xosé, por la prensa, por distintos espazos nos que xa se presentou, en Santiago na Feira do Libro, en Lugo na Libraría Trama o sábado pasado. Escoitei dicir varias veces novela árbol, de que Sándalo é unha novela árbol, unha novela cun tronco do que van saindo moitas ramas, moitas bolas. Me parece un símil moi bonito, pero claro, desde a miña visión, esta é a novela árbol dunha mente árbol. É unha novela na que está a novelista en fondo en estrutura, porque eu sei como o único que me sorprende esta novela é que María Xosé escribe igual que pensa, a toda velocidade, facendo 100 cousas ao mesmo tempo e facendo todas ben. É imposible seguila, os ordenadores se agotan, porque vai máis rápido para eles. Por iso o meu consello, cando leades Sándalo, é que non intentedes seguila a esa velocidade. Simplemente que vos deixedes levar, porque eu creo que máis ben unha novela río. É unha novela que empeza moi localizadamente nun punto moi concreto da nosa xeografía. Concretamente, isto é así, no sitio no que naceu a súa nai, a miña avoa, e que vai medrando ata acabar confluindo no Océano Atlántico e atravesando o Atlántico. Para min é unha novela de auga. Unha novela que tamén escoitei estes días dicir que trataba sobre a emigración. Tampouco estou de acordo. Eu creo que Sándalo non trata sobre a migración, Sándalo trata sobre a identidade. Trata sobre a identidade dos povos, a identidade do povo galego e do povo asturiano, entre outras cousas, son povos emigrantes, pero tamén sobre a identidade do povo cubano. Bueno, teño que dicir que isto non o tiña pensado, pero xa nesta presentación está Cuba, que é moi importante, está Vigo. Sándalo conta todo iso, Sándalo remata aquí, nesta cidade, nesta metrópoli onde todo eso se xunta. Dentro desa estructura, eu creo, desde que me mandou as primeiras páxinas o verán pasado para preguntarnos a unhas cantas persoas de confianza, entre as que me honra estar incluída, se aquelo podía ser unha novela ou se nos parecía que seguía, e dixemos todas, tira millas, non pares, non te pares ningún segundo, por favor, que isto é genial. Eu aí vin xa que estaba empezando a escribir a primeira grande novela americana galega. Eu creo que Sándalo é unha novela na que a parte americana de María Xosé está tan ou máis presente como a parte galega. A parte cubana, a parte que leu, devorou a Alejo Carpentier ou a Isabel Allende ou a García Márquez ou a Cortázar, pero tamén está a Rosalía, está Pardo Bazán, está María Xosé Queizán, porque eu vexo a todas elas nesta novela, verdade? Está a música é importantísima en Sándalo, ou polo menos creo que é unha novela que igual podía ser unha idea para a Galaxia editala cunha playlist, que se poida baixar en Spotify, porque está e a música nos vai contando o paso do tempo. Hai unha pequena pasaxe que vou ler que fala sobre a música e que creo que axuda un pouco pois a situarnos. Esta parte acontece en Cuba e di así: o tata, como é? A ver se digo ben. Da clave cubana que marca o toque imprescindible para o son, saíalle de adulta de xeito natural e sorprendía pola espontaneidade gozosa con que se arrincaba a bailar ou cantar a menor ocasión ao ritmo de algunha melodía tradicional cubana. Castellanos, como baila usted? Non me atrevo a tararearlo, por supuesto. Cantaba un mozo mulato de fino bigote e fachendoso sombreiro branco, como a camisa e os zapatos, en contraste cun elegante traxe gris escuro. E bailaba ao mesmo tempo con movimentos acompasados.
A nena, atenta e entusiasmada, estaba moi preto do grupo musical, tentando imitar o baile daquele artista que lle pareceu fermoso, abraiada por un instrumento enorme, un contrabaixo de gran porte e máis alto que a músico que o tocaba. De súpeto, sentiu uns brazos fortes que a levaban do chan até atopar o rostro da cantante que a collera no colo para bailar con ela, deixando uns ordenados dentes brancos á vista co seu sonriso. Señorita, como baila usted? Así. Esta é a música que está en Sándalo. Tampouco creo que Sándalo sexa unha novela ni biográfica, ni autobiográfica, nin que conte a historia da nosa familia. Creo que se inspira en todo eso e en moitas máis cousas. Creo que sí se pode considerar novela histórica, ou igual non, pero sí que é unha novela que acontece ao longo dunha historia que é certa, con personaxes que son reais e personaxes que non o son, e personaxes inspirados en personaxes que son reais. A min tenme tola, porque eu identifico persoas da nosa familia, da nosa árbore genealóxica, pero agora lles estou cambiando o nome, e iso non vale, porque agora xa non sei como se chamaba tal tataraboa, porque me la cambiou, e coñezo moito máis a que está aquí dentro de Sándalo, obviamente, que a real, a que non coñecín. Entón, nada, eu xamente creo que a min me leva a dúas reflexións moi importantes, para mí polo menos. Unha é sobre o noso cronocentrismo, sobre como pensamos que o avance, o paso do tempo é equivalente a un avance, como temos asociado o progreso co paso do tempo. Unha cousa moi bonita que se ve moi ben nesta novela, que esas persoas de 1825, 33? 23, 68, 23, de 1823, coas que arranca a historia, pois somos nós. Como vamos caendo nos mesmos afectos, nos mesmos fracasos ao longo de toda a historia, é como o único que igual nos pode diferenciar é que agora teñamos teléfonos móviles e antes as cartas tardasen 4 meses, pero a xente daqui saltaba o charco, e a xente daqui sigue saltando o charco, e a xente dali 3/4 de lo mismo. Co cual, as fronteiras son tan inexistentes agora como a daquela, e creo que só as temos nas nosas cabezas, que outra lección que eu puiden sacar da lectura desta novela. Por último, eu como editora, pequenita, que edita cousas para xente pequena, infantil e juvenil sobre todo, son a única non autora da miña familia, estou rodeada dun director e guionista, dun escritor e novelista que agora se meteu a poeta, e dunha xornalista e novelista. Claro, son a que tengo dereito de reflexionar por que escribimos, por que editamos, por que facemos películas, por que escribimos cancións. Eu, sinceramente, ou obras de teatro, creo que é por algo que eu, que dou clases para falar en público a mulleres, sempre lle digo ás miñas alumnas, porque temos algo que dicir, temos algo que contar. Facemos isto só para contar historias. Eu teño constatado na miña experiencia en todos estes anos cos cursos de oratoria que sempre hai alguén que está interesado no que temos que contar en as nosas historias. Creo que Sándalo é unha historia que lle vai interesar a moitísima xente e, obviamente, animo vos a lela. E deixo vos co crítico, de verdade. Boa tarde. Contra o final deste libro, vai me permitir María Xosé que o lea, unha voz narradora afirma literalmente: o destino ten meandros caprichosos e non sempre se conforma co cobro da débeda kármica. Como lector, quedei moi sorprendido con esta aseveración, máis que sorprendido nun estado de certa confusión. Sabía, xa este pasado domingo, que foi cando acabei de ler Sándalo, que eu debía de estar aquí hoxe a esta hora, porque antes de ler o libro eu xa lle confirmara a miña presenza neste acto a María Xosé Porteiro. E volvín daquela unha e outra vez a eses meandros caprichosos do destino, pois o da débeda kármica as lectoras e os lectores xa saberán descubrilo no libro. En efecto,
Iso de que o destino flutúa por estas revoltas, que son antolladizas, volubles e en moitos casos sorprendentes, é a mellor maneira que explica a miña presenza hoxe aquí. Os fíos da amizade que me unen a María Xosé Porteiro poden con todo, máis que outros perfis que eu poida atesourar, e por iso estou tan feliz de acompañala aquí con todos vos. Eu asociei, permitiredesme unhas confesións persoais, a María Xosé ao longo de moitos anos a unha voz inconfundible e maravillosa, que é a que sigue a ter, a unha voz prístina, se se me permite o cultismo, limpa, modulada, sen impostura, diáfana e directa, que coñecía daquela radio que me acompañaba día a día ao longo da miña adolescencia. Pois a radio sempre veu cando a min e segue a ser un medio informativo tan aditivo que raro é o día que non me acompaña. Por iso asocio a María Xosé a palabra que me chega pola oralidade e máis tamén agora, felizmente, pola palabra escrita. Ela sabe que eu volvín os traballos de María Xosé como fonte inestimable de experiencias vividas por Celso Emilio Ferreiro para outros quefaceres biográficos nos que me embarquei. Mais tal vez non saiba María Xosé que por unha ou por outra razón eu sempre seguín o seu percorrido profesional, un itinerario, todo hai que dicilo, comprometido coas causas da muller, do feminismo, do socialismo e de algo que eu valoro moito e que me gusta chamar como a crenza nos valores do ser humano, de que o ser humano pode ser outra cousa, como afirmaba Uxío Boneira. Esa crenza nucleada en que hai persoas e xestos que poden cambiar o rumbo da historia ou axudar a cambiálo. E disto hai moito en Sándalo. Sigo con confidencias, moi brevemente, antes de exercer como crítico. Hai por volta dun ano animaronme a poñerme en contacto con María Xosé para formularlle a posibilidade de acompañarme na presentación dunha novela. Así fixen, non sin certo apuro para min, por certo reparo, en acceder a unha persoa que eu admiraba moito. Desde aquela, e só debido á desbordante xenerosidade para alguén que descoñecía, volveu María Xosé dun ou doutro xeito a miña vida. Sentín moi de preto esa voz outra vez. Reveláronse en moitas conversas que tivemos, moitas coincidencias, complicidades e perspectivas curiosamente comuns, de carácter territorial e de carácter afectivo. Falar con ela, como dixen, fixémolo moitas veces desde aquel momento, activou en min unha ollada a outro tempo, un tempo feliz, e iso mesmo tamén axudou a reconciliarme comigo mesmo. Aquel libro do que vos falo trouxome de agasallo a súa presenza e a súa proximidade, a súa amizade, como a doutra persoa que carrexa desde o seu nome un feixe de luz que é a nosa querida Luz de Arriba. Claro é. Para min, ambas as dúas, esteos firmes, onde sei que sempre vai haber unha ollada cómplice ou unha man aberta. Saben elas tamén que é recíproco. Dito todo isto, que non debía nesta ocasión, nin podía ocultar, na invitación ao acto, xa se dixo aquí moitas veces, ascríbenme a esa etiqueta de crítico literario, e como tal debería de pronunciarme. E tamén vos confeso que a min resúltame difícil falar de Sándalo, porque nel, e na crítica, ao fin e ao cabo, hai moito de subxectivo, aínda que se disfrace de obxectivo tantas ocasións. E eu só acado a facer un balance dunha lectura fascinante. Por gustarme do libro, gústame a portada, gústame o epílogo, gústame absolutamente todo. Sándalo, eu vexo, e estou moi de acordo con cousas que comentaron aquí, tanto Carlos como Llerena, un verdadeiro tour de force, que María Xosé soubo resolver con eficacia e con solvencia. Dígovos todo isto porque eu parto dun feito de que Sándalo é unha novela moi ambiciosa e intensa e que absorbe todos os teus sentidos mentres a lés e que compre ler con moita atención, mesmo se é cun bolígrafo a man, pois moito mellor, ou cun lápis. Ambiciosa, por exemplo, porque como entender, e isto sí que se pode dicir, un exercicio de ficción, inda que non só, no que se pretende fundir unha historia, ou múltiples historias, que se dan a man entre Galicia e Cuba nun período que abrangue 2 séculos. Pois a resposta reside en que probablemente só podería levar a cabo unha fazaña así alguén que experimentou, que sentiu,
que coñeceu e que viviu a emigración desde moi numerosas perspectivas, como a María Xosé. Probablemente só ela é quen de ofrecernos, en menos de 400 páxinas, unha viaxe astral, e ela ben sabe o que me refiro coa viaxe astral, que nos conduce con elegancia e con exixencia, porque somos lectores e lectoras do século XXI, por acontecementos e historias reais e outras ficcionais. Unha proposta que rescata esa memoria común que latexa entre Cuba e Galicia, entre Galicia e Cuba. E gustoume tamén Sándalo, porque eu son fillo de emigrante. Un emigrante que fixo un camiño distinto aos que aquí se contan, pero unha viaxe de algún xeito paralela, que enraizou aquí desde o Mediterráneo, e que soubo inculcarme a importancia que ten abrazar a cultura no lugar, no que naces e no que vives. A este respecto, Sándalo, ante todo, preserva a esencia que debe, o meu xuizo, gobernar unha novela, como é a emoción. E aseguro-vos que hai moita emoción nestas páxinas, moitas traizóns, moitos intereses espúreos, moita utopía, ás veces tocada suavemente coa punta dos dedos. A novela presenta unha filiación singular, e veirea por certo memorialismo que, como é natural, aparece filtrado pola María Xosé xornalista. E a min gustoume moito que se mantivese ese pulso, esa tonalidade, que non se renunciase nela a presenza de María Xosé, da María Xosé que escribe claro, rápido, fluido e ben, e que tantas persoas admiramos da súa prosa de cobardes ou da súa prosa diseminada en tantas e tantas columnas, en tantos artigos de opinión, en tantas reportaxes ou crónicas. Un memorialismo que se peneira para poñerse ao servizo do contexto, da propia historia, da atmosfera que aquí se retrata, de aquí e da aló. En Sándalo, como é natural, comentaba antes Llerena, eu sospeito que hai moito da autora, tamén da súa familia, da súa contorna afectiva, pero estas son conxecturas que non deben toldar o feito de que estamos ante un exercicio de ficción, que considero, que entendo como sólido, e alimentado por factores que deseñan aquelas preocupacións ou que focalizan elementos que están na vida da autora, e que aquí ofrece, a xeito, diría, que de pequena e fermosa enciclopedia. De xeito breve, porque non quero estenderme moito, quería exporvos a xeito de Pentateuco, se me permitides, esas 5 claves que pairan, o meu ver, nesta novela, ou cando menos as que eu souben ver, ou as que a min máis me interesaron. Esas 5 caixiñas que se abriron e que vos poden axudar a realizar a lectura. En primeiro lugar, para min esta é unha novela aberta e reivindicativamente feminista. E non só porque as personaxes que nos levan de aquí a lá, a Gás Xermán e algúns outros personaxes sexan mulleres como Rosario, Quina, esa maravillosa Quina que pasa a vida contrariando os hemisferios cerebrais, Lumia, Leonarda, Macorina, Rita, Faida, Xana, e saberedes aquí máis de Gertrudis Gómez de Avellaneda, da Pardo Bazán, da Sombra da Rosalía ou de Andrea López Chao. Entre outras razóns, porque aquí se transmiten historias realmente conmovedoras que protagonizan mulleres, desde aquelas anónimas que, como se sinala neste libro, sofren un dobre castigo, ou sufriron un dobre castigo, por seren emigrantes e tamén por seren mulleres, ata que loutras que desempeñaron na historia papéis clave, ou mesmo as outras que María Xosé rescata do esquecemento, como esa responsable de poñer en marcha a asistencia sanitaria para as mulleres emigrantes. Vela aí esa irmandade entre mulleres, esta sororidade, se se quere, que rescata tantas e tantas mulleres enganadas. En segundo lugar, desde a concepción do que é ou pode ser unha novela nestes tempos. Esta é unha novela rabiosamente contemporánea. Nela fúndense elementos clásicos da novela de todos os tempos, unha efectividade pasmosa nas descripcións e unha caído dominio do diálogo, un tratamento integrador de todos os xéneros. Hai fragmentos case ensaísticos, outros do xénero epistolar, poemas e letras de cancións que veñan sendo case o mesmo, disculpen os poetas e as poetas, un diario que axuda a entender tantas cousas, informes políticos clandestinos e mesmo fragmentos claramente debedores dunha visión parateatral e en ocasións cinematográfica. E todo isto inserido nunha estrutura verdadeiramente exixente, un ir e vir fragmentario no plano temporal que goza de cabal sentido ao final e que tal vez sexa a única maneira de compendiar
tantas historias cruzadas como aquí se reparten, porque tal vez a nosa visión da vida como do que ocorre tamén sexa así, fragmentaria, para logo poder acadar unha panorámica globalizadora. En terceiro lugar, Sándalo fainos transitar pola historia de Cuba e de Galicia case sen decatarnos. Saltamos de aquí ao aló, no tempo e no espazo, para saber desa relación íntima, casuística, entre homes e mulleres de aquén e alén o océano, que se funden, que se admiran, que se aman e que ás veces se odian. Por aquí veredes a José Martí, os galegos e galegas que acompañaron. Sentiredes a palabra de Fidel, percibiredes a relevancia das loxas masónicas na política, nos procesos de independencia e na identidade dos propios países. Andaredes polos camiños da Habana, por Carraguao, pola calzada del Cerro, pola avenida de Buenos Aires, e imaginaredes o que parece, con permiso de Cartabón e dos meus grandes amigos Gonzalo e Maribel, a librería máis fermosa do mundo chamada La Moderna Poesía. E aquí engadiría mesmo ese capítulo onde se revela como é o territorio de Triscornia, ese campo de concentración para emigrantes. Tamén xurdirá un lazo, para min sorprendente, entre servizos secretos castristas e outras cousas, pero iso debedelo de descubrir. En cuarto lugar, hai unha presenza destacada do mundo do tren, que eu nunca vi nunha novela contemporánea, é moi vinculado á experiencia profesional de María Xosé. Tren como símbolo do progreso, da liberdade. Xa non só en Curros, onde atoparedes unhas páxinas extraordinariamente brillantes sobre o seu paso por Cuba, como tamén son as páxinas de Laxeiro, como tamén son as que recuperan as figuras de Chao e Villamil, ou de Manuel Rebollo, profesor de Curros. En quinto lugar, e vou rematando, eu apuntaría tamén a solvencia con que María Xosé manexa unha documentación claramente enciclopédica, que se estiliza nestas páxinas, que se condensa, que se transparenta ao servizo da historia e da comprensión do que ocorre. En esa procura de complicidade de quen lé da necesaria verosimilitude, xa non me refiro só a acontecementos históricos, senón a música que se sente na novela, os arrecendos, os sabores. Permitídeme mesmo como anécdota que tanto se aprende nela que eu descubrín nesta novela a existencia dun tal Ramón Nicolau, pai de Justo Nicolau, que organizou as Brigadas Internacionais de Cuba. Terei que seguirle a pista. Non sei se esta foi unha novela que María Xosé escribiu para coser feridas, para curar cicatrices, para non deixar por máis tempo esquecido ese caudal de experiencias e sabedoría sobre estes dous mundos que ela tamén coñece, como Cuba, Galicia e Asturias. E que tal vez, de tanto cruzarse, en moitas ocasións non lle damos a relevancia que na realidade teñe. Ou tal vez a escribiu simplemente porque lle apetecía. E fixo ben, e fixo moi ben, porque este esforzo posibilita que nos emocionemos, que aprendamos, que volvamos sentir o gusto por internarnos nunha historia de historias, como dixen antes, que avanza como unha fervenza, como un torrente, como un río, falou antes moi ben falado Llerena, nese túnel do tempo común. E porque esta unha historia tamén se cadra de segundas oportunidades, e é tamén unha novela de amor, unha novela que ás veces acada mesmo elevadas temperaturas. Eu agradezo moito que escribira, porque con ela aprendín a ver a Cuba doutra maneira, e mesmo a vernos a nós mesmos doutra maneira. Eso é mérito dela. Ese feito de poder enlazar o pasado co presente non é cousa doada, e aquí fíxose con moito tino, con moito acerto. Comecei cunha cita do libro a miña intervención e vou rematar con outra co permiso de María Xosé e da editorial Galaxia. Céspedes, un personaxe fundamental na historia de Cuba, dialoga cunha personaxe tamén extraordinaria que a mí moito me gustou, que se chamaba Lumia, e que Céspedes dille a Lumia: somos desta caste de persoas que escollemos viaxar pola utopía ata que nos atopamos coa dura realidade, nun percorrido de ilusións e decepcións a partes iguais. Non me digades a razón, pero alguén que idea unha historia como a de Sándalo, alguén que abre unha caixiña de madeira de sándalo, ese pentateuco que imaginei, sempre recendente, e que comparte, que isto é importante, o que hai dentro desas caixiñas, significa que pertence a esa liñaxe de persoas tan admirables ás que facía referencia a Céspedes. E xa non só no caso de María Xosé, polo que escribe, por como escribe, senón polos seus valores humanos, que fan que estar ao seu carón sexa unha fortuna.
a min, por favor, que sempre me leve da súa man. Dixe. Estou sufrindo tanto de verbos de pé aí que por moito que disfruto e agradezo todo o que se dixo, me solidarizo un pouco. Gracias por aguantar. Estades en última fila. Me lleche desde moitos sitios, moitas gracias. Eu teño casi nada que engadir, máis que agradecer a editorial, a miña filla, a Isaura, crítico e escritor, pero sobre todo amigo, Moncho, que me axude o que fixe, porque eu non o sabía. Todas estas cousas que agora vexo coa súa ollada era o que lle preguntaba a Llerena a Ioana e dicía: e isto é unha novela, Llerena? Tú crees? E a primeira vez que falei con Francisco Castro, que hoxe non está aquí, pero lle pasei 100 folios e lle dicen: Fran, isto será unha novela. E crees que isto? Eu non me estou... non se me está, perdón, yendo la olla. E me dixo Fran: publicamos isto xa. Eran 125 folios. E tiña ese desorden non canónico que ten esta novela. E valía con 125 folios, porque se podía deixar en 100, porque todo o que se dixo aquí, vou presentar agora, todo o que se dixo aquí, eu o recibo, para mí son verdades, todo o que decides, non discutirei nada, só aprendo de todo o que me decides, pero eu realmente escribín por impulso, por un impulso, por unha necesidade, como con un hilán, ¿no? Que me dixo, tes que escribir, e cando me puxen a escribir, empecé a comprender que efectivamente tiñan moitas fontes de inspiración. A información está ao alcance de calquera. Oxe, calquera pode facer unha novela histórica, pseudohistórica, de ficción histórica, de contexto de ficción histórica, e o que menos, perdón, mérito ten hoxe en día, porque vas a documentarte daquelas cousas que non sabes. O problema que eu tiña era que sabía cousas de primeira man, porque as estudiara noutro momento, noutro contexto, noutro lugar. Teño a miña casa chea de libros que falan de Cuba, que fun recollitando durante os moitos anos que pasaron desde a transición, e Tarrío me fixo ese encargo. Se queredes alguén documentarvos algunha vez sobre Cuba, vinde a miña casa, que ali podemos repasar de todo. Bueno, alégrame moito de todo o que dixeches. O que máis me sorprende é a afirmación de Moncho de que é unha novela moi contemporánea, porque o meu pavor era que fose unha novela moi latinoamericana. É dicir, é unha novela que ten ese espírito, pero está todo feito xa. Os grandes autores latinoamericanos da segunda mitade, sobre todo do século pasado, abriron todas as portas, romperon todos os cánones, fixeron todos os experimentos, e casi que agora o revolucionario é escribir unha novela que teña un principio, unha trama e un desenlace, non? Entón, sí, é probable que precisamente esa especie de pote do caldo no que se misturan as patacas cos grelos e cos chourizos e coas faves, que no fondo é esta novela, pois ao final resulta que é unha novela cuisine. Vai que saber, a mí me encantaría. Solo teño que esperar a vosa lectura, ou escoitar os vosos comentarios. Para min, esta presentación de hoxe xa me pagou a pena escribila, francamente. Alguén a leu, alguén lle interesou, alguén a intentou resumir e nos deron tres visións totalmente complementarias. Eu seguirei escribindo porque teño a maldición de Xerezade. Me gusta escribir por cachos. Esta xornalista que escribe columnas gusta de escribir así, é dicir, pois 10 folios agora, 35 despois, 5 outro día, e iso vou non seguir facendo, e o mellor remata sendo unha novela ou non. Pero me parece que isto que lle chamo a maldición de Xerezade é algo que se pode compartir, que é unha forma de escribir bastante cómoda, sempre cando teñamos claro que hai algo que contar, e animo a calquera que teña algo que contar, como decía Llerena, calquera historia familiar, calquera historia de un piso desta rúa dá para unha novela de 400 folios. As nosas historias, as máis pequenas, son as historias humanas, as da humanidade, e están sempre no contexto histórico. Por iso, todo
pode ser historizable, pódese ver con esa perspectiva de cando acontece e que está pasando cando acontecía. Bueno, si queredes preguntar alguma cousa desde ali do fondo, desde aquí do principio, eu, aparte de que vedes que estou moi emocionada e moi nerviosa, en verdade foi un parto, acabou con parto, pero me encantaría, se alguén a leu ou se alguén me quere preguntar algo, e si non damos por rematada. Hola, soy cubana, soy periodista. Ah, amiga. Y estoy emocionada de escuchar lo que ha dicho el editor y el crítico y su hija. No he leído la novela. A través de una amiga supe que se iba a presentar el libro hoy y vine a comprarlo para leerlo y bueno, pero me ha emocionado muchísimo eso que cuenta de tantas cosas, de la historia de Cuba, de ese ir y venir de las dos culturas, que ambas han ido muchísimo. Estoy viviendo en Vigo y veo la presencia de Cuba. Non sei se te escoitan por ali. É unha cubana, unha compañera cubana que di que vive en Vigo e que está... Ponte aquí, porque hai muchos cubanos ali ao fondo que se lle nota muchísimo que son cubanos, non sei por qué. Non sei, que está en un letrero. Es que hay algo que los cubanos se identifican, bueno, creo que todas las culturas se identifican de alguna manera. Ahí, perfecto. Aquí. No he leído el libro, lo compré para leérmelo y estoy emocionada porque es un libro que recoja la historia de la emigración y de las dos culturas, la cubana y la gallega. Para mí es muy importante porque es increíble cuando vives aquí y ves la presencia constantemente de la cultura cubana. No es muy amplia la cultura cubana, no esa cultura cubana que a veces se vende de una manera un poco tergiversada, o también de la que hay. Todos los pueblos tienen diferentes capas y estratos no sociales desde el punto de vista clasista, sino desde el punto de vista social, pero esa raíz de Galicia, esa presencia de Galicia en Cuba es muy importante, a tal punto que todo el que va de España para Cuba le llaman gallegos. Y yo realmente escuchando las historias... Dime una cosa, cuando te subes en una guagua y una guagua y tú quieres entrar, tú dices, ¿qué palabra se usa? No arreempujen. No arreempujen, sí. Hay moito de galego na fala cubana. No arreempujen. Y incluso en determinadas zonas, en La Habana, por eso de no ser paleto, hay muchos términos que los han relegado y que están en desuso, pero sobre todo en las provincias sí se usan muchos términos, por ejemplo, arrente, eso en La Habana, arrente o rente, se usa muchísimo en las provincias, ¿no? En las zonas más, votar, tirar, muchísimos términos. Andazo. Andazo es tener una enfermedad. Un andancio, sí. Y realmente eso que cuenta, no he leído el libro, pero alguien hacía una breve alusión al bárbaro del ritmo, a Benny Moré. Y me parece muy bien la idea que se haga una playlist. Pues fuera genial, porque hablando de Cuba, no de la música de Cuba de estos tiempos, sino de la música de Cuba, esa la genuina, porque aunque ahora, actualmente, hay muy buenos músicos cubanos, pero bueno, ya con algunos están aquí, ¿eh? Sí, hay muy buenos músicos cubanos, pero bueno, es conocido por todo el mundo que hay una parte de la música cubana, no solo en Cuba, en muchísimos sitios del mundo, el reggaetón y toda esta música popular, pero de la buena música cubana, la música tradicional, de Cindo Garay, el Benny, todo eso, fuera genial. La idea me parece fabulosa. Y de verdad que le hubo muchísimo éxito con el libro. A ver si presentamos en Cuba. Este ano se conmemora o 5º centenario da creación da cidade de Habana e está por moitos sitios, non? Se está celebrando de alguma maneira. Non quero facer propaganda, pero sabedes que no Consello da Cultura íbamos a organizar
para novembro unha actividade que ten que ver con ese centenario e que vai poñer en común a música cubana e a música galega co que teñen de conexión, porque houve moitísimos galegos que estiveron nas bandas, nos grupos, que foron compositores, e ainda que os cubanos din que os galegos temos o ritmo ao revés, que son moi suyos, están moi poseídos, é su única verdad en esto do ritmo, claro, pero en realidade nós temos o noso propio ritmo e deixamos unha gran pegada. Efectivamente, moi ben. A semana que ven en Santiago é a Semana do Libro de Compostela do 7 ao 16 e este ano está dedicada a Cuba, a La Habana. Non foi feito a propósito, é dicir, isto tiña que sair agora, pero debe de ser que efectivamente o destino, se é que existe o destino, o azar, quiso que coincidise. Creo que vamos a vender libros con isto de La Habana. Quería facer un comentario que é unha hipótese, pero a raíz da intervención desta amiga cubana, contóme Xosé Neira Vilas que ali na Habana hai unha parte que non sei se é un barrio ou unha especie de distrito ou algo así, que se chama Casablanca, onde vivían moitos galegos, díxome Pepe Neira Vilas. Bueno, es que en todas. E eu estou lembrando que eu vivo aquí en Vigo nun barrio que se chama Casablanca e que ademais todas as rúas do meu barrio teñen nome de República Sudamericana. Pregunto se ten algo que ver, a mellor alguén o pode saber, porque eu esa teoría de que é Casablanca porque había unha Casa Branca entrando en Macabro. Vivió muchos años en Cuba y parte de su obra la escribió en Cuba. Bueno, se vos parece, eu estou tan agobiada con tanta xente de veces que o deixamos aquí ou... Presentación do libro Paraños. Para ir despaciño, pois van dando o tempo a ver se ven máis xente e tal. Bueno, pois boas tardes a todos. Estou aquí a presentar a Luis Denis, que presenta un libro de hoxe de ópera prima. Naceu en Leiro, é licenciado en Dereito, é membro da ICATAP, colaborador da Radio Cope, foi colaborador da Radio Cope, da Radio 5, da Radio 80, o Diario Galego, o Diario de Canarias Digital. Entón, vimos a entrar un poquinho en que é Paraños. Este é un poquinho vives en Arteixo. Sí. Nos quitas en Leiro, pero estás vivindo en Arteixo, non? Bueno, casi sempre en Canarias. Aí foi un mes así. Como nos pasa a moitos galegos, pois temos unha certa tendencia a cambiar de residencia, non sempre de forma vocacional, pero bueno, sí, nacín en casi veciños, casi veciños. Bandeira e Leiro non está moi Non longe. está moi longe. Pero desde moi crío pasei tamén unha tempada aquí sendo neno en Vigo. Eu ainda teño recordos de cando os ruídos do tranvía que baixaba por esta calle ainda os teño moi fresco. Sí. Eu a impresión que tive cando cheguei, eu vim para aquí con 11 anos e cando cheguei aquí o tranvía, todo eso era un Vigo maravilloso. Bueno, porque vemos, quizá ao largo do tempo vemos que quedanos a parte romántica. Eu recordo aquelas señoras, lembro aquelas señoras que empezaban a calceta lá no Calvario, en Cabrado, non? Aquí conjunto barrio de arriba para abaixo. E iban a Florida, porque era toda unha aventura, cando non rompía ou non faltaba luz ese día, ou non rompía o tranvía, xa debían chegar con José Peito. Calceta que te calceta, sí, eran outros tempos. Bueno, pois mira, Paraños é un libro de relatos que se pode ler como un relato persoal, desde o primeiro ata o último relato. Hai un pouco de todo, ten prosa poética e outras con máis profundidades, tristes, románticas, reflexivas.
Fala da vida, do amor, da soidade, do ser en xeral. Son microrelatos que van desde o intimista ao humorístico, con unha prosa moi sinxelina. Non hai problema ningún. Pode escollerse un momento que se queira, colles un relato, que non te apetece nese momento, pasas ao seguinte e ten unha prosa moi sinxelina. Pasamos da risa á lágrima, tranquilamente, poder ver. Bueno, según o fiscal que lle presentou o libro, son aquí unha catiriña, pero decía un fiscal, un tal Luis Anguita Juega na última presentación: estamos ante la presencia de un escritor al que non le perdonamos que non publique máis. Entonces, si vos gusta este libro, que penso que vai a ser un libro que vos chegue, está sacando ahora, vai a sair, que este libro vai xa pola terceira edición, vai estar para sair a cuarta, e está en proxecto xa unha novela histórica. Este é de relatos, pero é unha novela histórica que fala sobre o independentismo canario. E aí me gustaría si vas a meter o independentismo catalán. Cronológicamente é difícil unirlo todo, non? Sí. Pero si, eu empecé a ter esa idea a raíz de que durante o desarrollo da miña profesión topei co aquel líder independentista que lo tiña na gloria que morreu, Antonio Cubillo. Ele iba defendendo un marroquí e un chino, que había tido a desgracia de que como non pagaba o marroquí podese contar, pois non sabe quen son. O marroquí non pagaba renta e o chino pensou que a maneira de facer xusticia era coller a porta e levar. Sacou a porta do departamento e levou. Entonces Antonio Cubillo, que para nada concordaba con súas ideas, pero no vis a vis era unha persona moi entrañable. E eu sentamos e levamos algo así, pero non foi a maiores, non? E nas charlas que tuvemos a parte do profesional, eu como sabía que había sido líder independentista, pois contoume que cando estaba en Argelia había tratado e había recibido consellos do Che Guevara. Claro, estou dándoche a bombilla porque o Che Guevara simpatice ou non, eu xa teño que dicir que non, pois non, porque despois ponse a ver cousas, pois tiña tirón. E a partir de aí empezamos a investigar un pouco o que había pasado naquela época, naquele momento. A idea é unha novela romántica con un trasfondo histórico que nos ubica en esos momentos e despois se enlaza co 25 de abril con a nosa transición. Os movimentos independentistas tamén sigue sendo unha cousa que este é outro debate, que me imagino como moitos españoles de prensa. Bueno, pois si queredes entramos no tema e falamos do libro, que é o que nos interesa así. Bueno, eu agradezcoche moito, porque máis ou menos dunha maneira moi resumida dixeches o que é o libro, non? Entón, doichas gracias antes que nada. Porque quero que pases ti e que fales ti do libro, que eres o que o protagonista, non quero ocupar... Nin tampouco se quería ocupar. Non, a veces é difícil definir un libro porque normalmente ustedes saben que a xente que busca ou vai encontrar nunha librería a maioría das veces son novelas, non? E isto non é unha novela, non é un ensayo, era difícil saber que demonios era, pero claro, se un lle conta a Génesis entende facilmente. Eu escribí isto mientras esperaba por a idea que me imagino que toda persona que quere escribir, esa idea única, é ese libro que nadie vai escribir como a ti, eso que vai facer sombra ao propio Cervantes non dá parecido, non? E un día falaba con unha conocida que me apuraba, non? Me apremiaba que dunha vez por todas me puxera. Eu dicíalle, mira, García Márquez, non recordo moi ben agora en que libro, tardou 30 anos en decidirse a escribir determinada historia. E contestou, home, simplemente por pura estadística, por expectativa de vida, 30 anos para ti non vai ser posible, non? E, mientras eu esperaba a esa idea, a decidirme, porque calquer persona que haya escrito sabrá que un pode escribir, empezar a escribir un libro, e
volverse loco, porque hai ideas veñen tantas, hai inicios tantos que ao final non se sabe por onde seguir. E eu, mientras esperaba a Godot, pois iba a escribir. Entonces, o que escribía, eu pretendía que fora, non diría que hipnótico, como dicía Gabriel García Márquez, que o lector intentaba hipnotizalo e manteñelo en esa tensión sin que se lle fora e meterlle tornillos e clavos, se entende que literarios, para que estuvera prendido do texto. Non, eu non intentei eso, eu intentei facer algo digno que tuvera suficiente profundidade e que, se non se facía outra cousa, por lo menos a xente ao compralo dixera, hombre, se son 526 relatos, pois 100 e pico, non os vou a ler siquera porque non me gusta, pero os demais vale a pena. E eu creo que en algunha cousa foiseme un pouquinho mal. Foiseme un pouquinho mal porque eu non quería, non pretendo ser poeta, non é o meu. Pero de repente descubro, cando me empezan a ler o libro terceiras personas, que eu estuve facendo en moitas destas partes unha prosa que era auténticamente unha prosa poética. É sinxela? Sí. Fácil de ler. Pero sin que eu pretendera, ti das unha lectura por algún destos escritos, a entendes, pero sempre que volvas a ler, sempre vas a ter ganas de volver atrás, non para entender o que entendiches, sempre que volvas a ler vas a ver unha perspectiva, ou vas a ver algo que en principio non habías captado. Eu tiña unha amiga que era apasionada, de feito presentou-me en Orense e eu fixeno como prima a ela, porque unha apasionada por este libro, que eu leu 8 veces, pero non por entendelo, senón para intentar chegar a descubrir todas as claves. Esta é unha habilidade miña. Eu diría que na historia, a historia está chea destas cousas. Non é que eu me sentara e tuvera un plan maquiavélico, tuvera unha mente tan brillante e tan sumamente retorcida para facer isto. Pero sin darme conta, moitos dos escritos son un auténtico formulario que ten que terminar de ler non, de complementar o propio lector. Porque, é verdad, como ben dixeches, por aquí pasa a vida. Por aquí pasa a vida. E é moi difícil que a xente non se sinta en algún párrafo reflejado. Aquí hai xente que ten un libro, bueno, logo abriremos un pequeno coloquio, pois dirán se viron reflejados en algún párrafo ou non. Se viron reflejados. En todo caso, a miña intención non é dicir o maravilloso que son eu, sino advertirlles que este libro está feito con honestidade. Non se corrigiu absolutamente nada. Sea bo, sea malo, é auténtico, moi auténtico, e en algúns casos demasiado auténtico. Entonces voulles ler unha introducción que é un aviso a navegantes, porque ao mellor se cree que eu estuve aí sentado, pensando, pois non. Este libro se escribió a la sombra de un semáforo, en la parada de un bus, en un vagón de tren, algunos relatos al abrir el ojo bueno, aposentado en la cama, mientras el otro seguía lo suyo, rezongón y perezoso. Nada se ha corregido, nada es impostado, tal como paría la pluma al primer roce. Esto quiere decir que así como os escritores bons, profesionales, de toda a vida, pois corrigen unha e mil veces, e probablemente na próxima obra, se Dios quere, fago o mismo. Aquí non. Aquí eu non me atrevín a tocar ninguna destas cousas que están colocadas. Como a veces era demasiado intenso, emocionalmente era demasiado intenso, para que a persona nos encontrara, nos afogara aí, metín párrafos que son, bueno, son surrealistas, un sentido de humor que alguén me alabou e me dixo que tiña un aire de cunqueiriano, xa quixera eu, que non é o caso, xa quixera estar eu a altura de Cunqueiro, non? Pero non é o caso. Entonces, desa maneira se trataba un pouco de que a persona rompera, se estaba caendo unha lágrima, pasara da lágrima da risa ao llanto. E aquí hai xente, depende da sensibilidade, que chorou e riu a vez. Isto pode dar fe porque o vin, non?
que chorou e riu a veces. Recórdame a meu pai en paz descanse que dicía que cando se iba ao cine a película tiña que ou te tiña que facer rir ou te tiña que facer chorar. Claro, en resumen tiña que emocionar. Isto creo que está aquí conseguido. Non estou levando un orden porque esta charla con ustedes é totalmente improvisada. Eu tiña aquí un apunte por si me quedaba en blanco e de momento non é así. Para ir acabando, e para que me preguntedes, o formato, eu busquei outros libros por aí, a ver este formato de relatos independientes e tal, incluso estéticamente como se presentaban, eu non encontrei máis que nun libro que é de Camilo José Cela, que é Oficio de Tinieblas 5, que é un libro rarísimo, e que me perdone o premio Nobel, é un libro rarísimo, eu reconocía el mismo, pensaba que hasta iba a vender moi poucos, e logo lle ofreceron facer unha película, dicía, eu non sei como demonios van a poder sacar de aquí unha película. Oficio de Tinieblas 5 é a mesma estrutura que deste libro, pero que non é igual para nada é o contenido. Aí Cela fixo un exorcismo, dicía él, non lo digo eu, volcouse e socou os seus demonios. Bueno, todo o mundo sabe, sospecha que o escritor sempre pon algo dos seus demonios e fai un certo exorcismo cando escribe. Evidentemente non conta a súa vida, e a veces disfraza moitos das súas vivencias ou da realidade, porque simplemente escribir é a vida que se traslada á pluma de alguén. Eu pretendí que a pluma dira a calidad suficiente para ser un ensayo literario, e que estuvera ben escrito. Bueno, a partir de ahora, si queren as persoas, sobre todo, que teñen un libro, facer preguntas, pois eu estaría disposto a contestalas. A verdad que o libro engancha, eu comprei no un pouco así de tal, empecé a ler e encantoume, porque o que ti dis, a veces quedaste aí nun párrafo e digo, pois isto non me interesa porque estás a mellor de baixón ou tal, pasas outro párrafo e que dice moi bendito de risa ao llanto, moi fácil, un libro que a mí me encantou. Os relatos hubo que ten, é como a poesía, non? Que a poesía, hoxe estás así, pouco tal, esa mesma poesía, lela hoxe, ao mellor de unha semana, que estás de outra maneira, tes outro talante, é verdad. Eu recomendo, pero 100%, a mí encantou. En que enmarcarías este libro? Bueno, eu este libro realmente se hai que clasificado, non? Non sei chamarlo vanguardista, pero que si é de un ensayo literario. Se trata de que haxa literatura, porque ao hilo do que iba dicindo Xía, eu recordei que a maioría dos libros, vamos a ver, se editan, creo, corrígeme, que ti estará máis, uns 80.000 títulos en España. E a moitos eran libros de cociña. Eu teño unha amiga que casi de veciña túa que dice, bueno, pois, que gran escritora, unha nora que é pediatra e escribe para nenos. Non é que sea unha gran escritora, é unha especialista que aproveita que sabe de eso. Claro. Entón, cal é o libro? O Premio Planeta. Os Premios Planeta, o que teñen garantizado é o que se fai non só cos novelas, se fai na televisión, se fai no cine, é ter enganchado ao individuo que lee desde o principio hasta o fin. Pero as persoas que xa leemos, ou as persoas que xa leeron, a veces, leen terrenos moi comuns, eu falo en general, tamén me critico a mí mismo. É dicir, que a articulación vense da mesma, que cambia a historia, como cando lías unha novela policial. Os últimos premios Planeta que vin tiñan algo desto. Entón, cal é a literatura? La palabra que sabe a pan, que diría Cunqueiro, que ademais creo que era de outro autor, pero dicía Cunqueiro, que a palabra debía saber a pan, debía ter sabor, a palabra debía ter contenido, ou simplemente que che conte unha historia que che gusta e a lees de cabo a rabo. Pero claro, tens que estar 600 páginas. E eu xa non teño paciencia. E cando vou para 200, xa a 200 salto, vou ver o resultado. Leo o principio, leo o final, e pongo promedio se me engancho algo, non? Pero non teño tempo nin paciencia. E sin embargo, están salindo libros non de 600, sino de 1000 páginas. Eu sei que hai toda unha industria detrás deso, e sei tamén que esos escritores reciben incluso instruccións. E, decía Amorós, un especialista en literatura, dicía que ele estaba convencido de que hai libros que xa se cocen pensando moito nas ventas. Este libro
este libro dase con canto nos dentes e se vende, pero non, desde logo o autor sabía que lle iba a dar gastos, pero desde logo non esperaba beneficio. Adiós, gracias a vos, gracias a vos, gracias a vos, que parece que temos un equipo de marketing que non te podes imaginar. Estamos aí preparadísimos. Pois funciona, non? É que estamos aí dándolo todo. Sí, moitísimas gracias. Eu, como a falta de diente en eso... Digo a miña verdade, vou te dicir, ser sincera, eu comprei con un pouco de saber de que vai este libro, pois non sei, eu ia falar así nas redes sociais, bueno, pois, pero despois digo, bueno, empecé a ler, enganchoume de verdade, creemos que me enganchou de verdade. Cando empecé, iba porque o texto, de que vai, encantó. Sinceramente, tamén se fora ao contrario, tamén te dicía, Hai que dicir unha cousa, agradezco as teus palabras porque nos dá pé para seguir falando. Sí, claro que sí. Hai que dicir unha cousa, cando un fai unha cousa destas, vas a unha presentación e non sabes se meterte debaixo da mesa, darlle as gracias, poñerte de rodillas diante dos compradores, pero claro, eu despois observo outros que hai por aí, o mesmo coste, e bueno, pois o que dou eu non vale menos. Por lo menos non vale menos, pero adiós, gracias, e agora vou a presumir un pouco. Sí, hombre, sí, veña. Escapas dos amigos que son expertos. Por exemplo, teño amigos periodistas que lles temíalles, porque fora deles non describe nada. Fora deles os demais xunta letras. E resulta que teño ademais, un peso pesado no mundo do periodismo, ahora está home xa un pouco para jubilarse, que me encontro con que vai a librería de Arenas ás miñas espaldas, leo o libro en 48 horas, e o único defecto que lle puxo é que eu, como non sabía se iba a editar algo máis, puxenlle dedicatoria aos meus seres queridos aquí. Ahora elimínanse porque non podemos ter sempre estas dedicatorias. Non lle dediquei ao veciño de enfrente de Milagro. Ele me dixo, esta é unha paletada. A foto, que é a obra do meu fillo, que ten un blog de fotografía, pois puxenlle que é do meu fillo, e que é fillo do autor. Bueno, normal, é que te la va a casa. Mirou así e non o leu, pois tamén vai fora do libro. O que quere dicir é que non entrou no medio dicindo isto non vale. E non só non dixo eso, sino que na cuarta edición el pon comentarios sobre o libro. Entón, claro, isto anímate. Sempre poñendo os pés no suelo e dicindo, va, por Dios, pois valeu a pena este traballo. E sobre todo pensar que a casi todas as personas vai haber algo dentro deste libro, claro, que lle vai chegar dentro. Pero a mí xa te digo, eu personalmente, como gustoume moito. Aí ao fondo hai xente que ten un libro que non nos dice nada sobre o libro. Sí, agora aí. Celsa, pasa pa aquí, Celsa, pasa pa aquí. Celsa, ven aquí ao primer plano. A ver, muller, estás co brazo aí para arriba. Séntate aí. Chegaste tarde, pero chegaste. Hola, buenas noches. Siéntate. Bueno, onde meter a mano encantada de conocelo. Que eu teño o libro, non me gustaba ler, e comprei o libro e me encanta. A verdad que te enamora e te chega a alma e o corazón. E que iso que non te gustaba ler? A ver, a mí nunca fui de que me gustara de ler libros, ni moito máis, non? Me gustaba ler unha novela ou algo así, pero non de libros, non. Entonces ese libro, pois, me encanta. Además, lees un párrafo e che volves a leerlo e leerlo outra vez, hasta que o entendas ben, porque a verdad que ten cousas que a mí me encantan. Hasta que entendas ben, acabo de decir moi ben, pese que nos decía que a prosa é sencilla, non é... Non, se entende perfectamente. O que pasa é que a mí me leo un párrafo e volvo a volver a ler porque me gusta leerlo. Entonces, pois, o volvo a ler. É a verdad que me encanta. A xente que non o ten, lle aconsello que o compren, porque a verdad que en calquer momento, pois cando vas pa cama, que lees un trocito, que te levantas, ou que estás, que vas de paseo, que vas á playa, pois ir á playa, pois levaba comigo. O boca ten os relatos que sempre tes, non andas aí prendida, colles por onde queiras, porque che convén. Sí, no, está moi ben, a ver, ten un montón de cousas que a mí me encanta ler, a verdad. Este incluso che permite estar lendo unha novela, ou lendo outra cousa, en momentos dados que tes, porque este libro non se pode ler deprisa, hai que lelo, ainda que sea a través dos tramos, hai que lelo con unha certa paz, con unha certa predisposición á lectura, porque é unha lectura aparentemente sencilla, pero que en algúns casos ten doble intención, en moitos, casi, en todos.
ten doble intención. Esa primeira intención que non se descubre a principio. María José, que me querías decir? Non vas a decir nada? La ventaja de conocer gente y tener una sobrina en medio, pues es que... No, a mí también, ¿eh? Al principio... Porque además era de tu tío, pues más crítico todavía. Sí, al principio, pero bueno, sí, ahora sí. Lo que pasa que sí, algo de vida hay, ¿no? Sí, dicho así, ¿eh? Eu a verdade foi unha pena porque a primeira edición e a segunda non cheguei a comprala. Pero é o mismo. A maioría que se van corregindo, vanse corregindo a estética, máis que nada. Detalles como son das dedicatorias, que non poden ser tantas. Por exemplo, ahora hai personas que na... Ai, Dios mío, me chamades esto. En las solapas, pois hai gente que comentou que lle parecía o libro. Entón, o que se lle dá é a oportunidade a novas personas de distintas, ademais, profesións, hai algunhas vinculadas ao mundo da literatura, do periodismo, para que opinen. Eso é o que vai cambiando en cada edición, pero o contenido non varía para nada. Más ou menos, non? Na primeira edición escribe unha amiga escritora que me conoce a mí, pero que non había lido o libro. Está moi ben, pero para ler o libro non decía moito. Nesta edición, que non sei, é a terceira, nesta edición escribe un periodista de Ciudad Real que é de Redondela, afincado na Mancha, non? Afincado ali emocionalmente na Mancha, pero gallego por todos lados. Entón explica o que é o libro. Entón agora a persona que entra na librería pode coller o libro, collelo para a parte de atrás e por lo menos se entera. Inda que teño que dicir que inda que collas unha novela e abras así un pouco, tampouco te vas a enterar do que vai, verás a sinopsis e pouco máis. Salvo libros destos que son de políticos e desta xente que xa dan informacións moi precisas e poderlas cazar, senón inda que abras unha novela tampouco. E isto, na cuarta edición, isto parece que non ten interés, vai xa fundido no libro, porque isto non é nada cómodo, vai fundido no libro. Carmen Sara, onde está? Queres algo opinar? Bueno, pues si queres me someto as dúas preguntas, quedan preguntas. Que? Pois? Queres unha pregunta? Más ou menos se fixen, aí a... que teño por aquí. Iban a decir que trata paraños, pero... Queres que me ponga de alguna manera? Dice con el libro. Que se vea el libro. Que malo soy como publicista. Gracias. Mira, y... ¿Cuánto tiempo tardaste en escribir este libro? Este libro, con matices, despois farei a aclaración, tardei 5 anos. E colle, como foi eso? Pero non é que os 5 anos estuvera 8 horas escribindo. Sí. Hai moito máis libro, hai outro para años, pero xa era demasiado, non? Sí, pero... Sí, no, pero... O dos semáforos. O dos semáforos, que tamén... Que non había unha metodología. Un tempo. Non era metodología de estar sentado, dedicado. Eu, en aquel entonces, estaba salindo dunha separación matrimonial. Outro día, entre que estaba jubilado, salido dunha separación matrimonial, tinha muchísimo tempo libre, non? Pero andaba moi descentrado. Entonces, por ejemplo, hai un párrafo, creo que é o segundo, que realmente é un poema. Eu non quería fazer un poema, é un poema. Este é un poema, se queres lelo, podes ler, se gusta ler os poemas en voz alta, se permite, pois foi na parada dun autobús. Dirás, este home, mira, que maneira, que falta de seriedade escribir isto na parada dun autobús. Eu non son dos que creí na inspiración. Tamén penso que a inspiración é sentarse a traballar e traballar duro. Pero eu aproveitaba e iba collendo notas, cosa que fai moita xente, por certo. Nunha servilleta. Estos son os apuntes para a charla do xe, por si facía falta dicir algo, citar algo do autor que estuvera aí e se me trabara a mente, non? Non, eu son un caos. Quizá o caos ou o caótico este trasladado ao libro tamén, emocionalmente falando. A falta de organización.
pero sí, era aí, ou cando despertaba, cando todavía estaba en Brumas. Hai un relato que é sobre a soledad, que é unha auténtica vivencia dura, ademais, e eso foi ás 4 da mañá porque non lograba dormir, pero bueno, é un exceso de sinceridade contar estas cousas. O normal é que eu lles venda, que me sentaba diante un ordenador, e que entraba en trance, pois non, non era así. Que desilusión, verdade, Non, eu estaba así buscando sempre esa idea genial para facer unha novela que me instale na posteridade e nas grandes cuentas bancarias, non? Pero, mientras tanto, porque eso me parece que non me vai a explicar. Pois eu creo que aí está a esencia de Paraño. Eu penso, vamos, para meu nivel de pensar. É moi auténtico. Se pode criticar por moitas cousas, pero non por falta de honestidade. É máis, incluso non quería publicar isto porque a veces é demasiado intimista, incluso. E por que o nombre de Paraños? Isto é unha cousa que intriga moita xente, e como dicen nas entrevistas, me alegro que me hagas a pregunta. Dicía antes que moita xente presume do que fixo nesta vida, dos andamios que montou para chegar onde chegou, e ao mellor é así, pero non é o meu caso. Moitas destas cousas veñen chegando por casualidade. Paraños era o título dunha novela bastante vinculada ás miñas vivencias, pero era unha novela que tiña tintes moi dramáticos. Empezaba con unha historia de amor e terminaba con unha morte. E eu, Paraños é unha montaña que hai entre o Carballiño e Pontevedra. Hai que dicir que é en singular, é o alto do Paraño, que eu pluralicei, para que non se identificara tanto. En Covelo hai un Paraños, pueblo. Estou por chamar ao alcalde a ver se facemos algo ali. Pero non, teño que ser honesto e dicir que este é o alto do Paraño. O ayuntamiento, creo, se non me equivoco, que é Boborás. É un páramo, totalmente inhóspito, donde se pasa, pero aí xa non quedan casas porque está todo derruído. Pero é que eu tuve vivencias, desde quitar o carné de conducir, moitas vivencias vinculadas con esa zona. Entón marcoume bastante. Entón, digamos que é como esa montaña mágica, pero que ademais fai alusión a un páramo emocional, un desconcierto nas emocións e na propia vida do autor. É máis para o propio autor que non quixen renunciar ao título, que non era comercial, porque eu teño un amigo Ciudad Real que acaba de escribir a última novela e pon "Ahora sí ya me puedes bajar las bragas". Isto, por lo menos, chama a atención, non? Non sei se me atrevería, e é un home bastante serio, pero o título ese non sei o contenido, non podo dicir cal é o contenido, pero non o sei, non o li, pero é moi boa persona, por favor. Esa é a razón. O seu de Paraños, cando vin o libro, pensei que era un libro sobre Paraños. Cando claro, que me poña a ler, Paraños, como aquela xente que veu a película Rebeca, que había un lugar, que non sei se era Mayer ou como era o nombre, que era o autor en cuestión era a clave de muchísimas cousas, pois Paraños é a clave de que eu chegar a facer isto, pero nada. O que non me estás preguntando seguramente, porque non moi a prisa, é por os nombres raros. Pregunta que sempre se me fai. Sí, tiño para facerse, pero... Pois os nombres raros... Están... Tomei a molestia de ver se estaban no Santoral. Están. O 90% están. O 90%. Eu non teño que ir ao psicólogo, porque eu se poño Manuel, que me perdonen os Manuels, ou poño un José, é que non me vai. Non me vai, debe ser que toda a vida escoito os mesmos nombres. Eso por un lado. Outra pensaba, bueno, se pones este nombre de entrada, se fixen isto de onde ven. E logo, eu no libro fago en algunhas partes bastante guiños ás Islas Canarias, porque vivín en Tenerife. Zenobio é un nombre que quiso ser pouco, pero Canarias abunda moito. É unha serie de nombres que nas Islas Canarias son comuns, son bastante comuns. Como a veces hai unha lejanía, non só en kilómetros, sino máis de vacacións, que aquele outro mundo, e viceversa, para eles pasen o mismo. Ahora non, adiós gracias, os billetes son máis baratos e se como para todos os lados. Pois, hombre, quería tamén facerlle un certo homenaje. De todos modos, hai nombres que están no Santoral.
Curiosamente, un día estábamos en Lugo, o día anterior da presentación, era o día, pues non me digas que non me raro, dicía, pues mira, non te queixes que era san, non sei que. Pero logo ando ben investigando máis, e me quedei corto, é que nos santos, hai santos que innombrables, e abundantes. Un día recibí un mensaje dunha amiga de Burgos, e dixo, mira, non te complejes, tú presumes de nombres raros. Pero mira, aquí en Burgos hai un pueblo que el cartero repartía las cartas, todos eran Martínez, Fernández, bueno, que fora, que estaban, todas as familias eran endogámicos, todos estaban interrelacionados. Entonces os carteiros novos se volvían locos. Entonces decidiron poñerse nombres raros para que o carteiro lle fora máis fácil. E levaron o premio Guinness, o récord Guinness de nombres extraños. Non recordo, non lembro agora o nombre do pueblo de Burgos, pero é un feito. Entre os nombres, un era Firmo. Sei que tuvo problemas hasta que o guardia civil. Cando se mandaban firmar, había un certo cachondeo, e a Guardia Civil de Galicia unha vez hasta se puxo un pouco seria, porque pensaba que se estaba tomando pelo. O sea, que ainda me quedei con Firma que firma. Firmando non era máis raro, había máis. No Santoral, se tomades a molestia, non? De ir hacia atrás, sobre todo, veredes que hai unha colección tremenda, non? Pero bueno, isto vai por modas. Antiguamente tiña esa costumbre de poñerlle os santos do día. O outro día foi un bautizo dun sobrinho neto, chame Gisá, e sempre me pareceu raro, e era un nombre bíblico de toda a vida. Porque ahora estamos en Kevin, estamos, bueno, Kevin se está de moda, imagino que ahora estamos noutra onda, xa. Eu son da época dos Manueles, dos Luis, dos Jesús. Claro, se estaba farto de oíros, non? Non sei se queda algo de... Queres alguna preguntiña máis? Queres comentar algo máis? Eu estou a vosa disposición. Como sigades con esa actitud, vou escribir sobre vos. Esto vos lo contar. Bueno, ahora a ver, a lo mejor le interesa a la gente. Y todo lo que quedó, porque lo del libro, hay mucho que quedó atrás. Hay otros libros. Vale, ¿no lo puedes explicar? Hombre, poder publicar, claro. Pero mi miedo es, si le pongo para años de dos, lo comprará alguien. Y claro, una aventura es una aventura. Si sale más o menos bien, pues sale más o menos bien, pero aquello de nunca segundas partes fueran buenas me asusta. Y de hecho, yo tengo un consejo asesor literario. Yo antes de escribir este libro, de publicarlo, se lo he dado a leer a personas que creo que tienen un gusto exquisito desde el punto de vista literario, que me llevaban animando y demás. Y claro, estas cosas normalmente las consulto. Yo tengo la suerte de que hay un montón de gente que me apoya, no solo en las redes sociales. Y solo les falta escribir ellos, porque apoyo lo tengo todo. Y me dicen, no hagas eso, porque ya has tentado la suerte una vez. Y a lo mejor ni para los amigos. Bueno, yo tengo la matriz de ese libro. Ah, vale. A un módico precio podemos hablar de... Vale. Como si, en fotocopias, como los universidades que se dan en apuntes. Siempre que las hagas en cartabón. Vale. Pues no hay fotocopias. No hay fotocopias. Es que eso está prohibido. Saca con otro nombre y tal. Que sí. No les des ideas. No les des ideas. Con contraseña. Con contraseña. Pues mira, yo, el libro electrónico, yo no sé si funciona o no funciona. Yo tengo amistades que los libros electrónicos se los bajan. Pero se los bajan, es como entre los delincuentes, cuando dicen que han matado a alguien, parece ser que es su jerga, haberse bajado a alguien, es haber matado a alguien. Pues están matando al autor. Porque a mí eso antes no me... Que digo a alguien esté sudando para que otro se lo lleve por la cara, por un lado. Y por otro están estos señores, hay que ver la industria. Que si no fuera por ellos... Pero la juventud este concepto no lo tiene, porque yo cuando tú escribiste ese libro, antes cuando estábamos pendientes de cuando lo editabas o no, lo primero que preguntó a mi hija la pequeña fue ¿y cómo se llama que lo bajamos? Claro. ¿Entiendes? Y yo, Marta, me cargan de razones. Pero además, es su filosofía. Además no hay otra cosa,
A mí, personalmente, me interesa, no sé a otros, yo sé que esto no me va a hacer rico, incluso me dará pérdidas, porque estamos metiendo el libro en tantas partes de España que al final vamos a tener pérdidas. Pérdidas porque estas presentaciones aquí no cuestan tanto dinero, pero hacerlas en Ciudad Real, yo estuve una semana en Ciudad Real, eso tiene un costo. Las promociones tienen un costo. Y los libros, aquí lo saben bien, no dan tanto margen. Entonces ver el libro físico, que les suene, aunque no lo compren en un escaparate, el que está en Turismo en Videiro, perdón, en Ribadeo, por ejemplo, que está, ¿no? O en Foz, en La Mariña y Lucense. El que va de Asturias y lo ve en el escaparate y no se ha fijado, pero si mañana lo ve en Oviedo, relaciona y asocia que le suena de algo. Le interesa que le suene mi nombre y le suene para una obra posterior. Si yo fuera el último, entonces, bueno, pues ya... con todo esto, las editoriales muy fuertes meten el libro, no sé cómo lo hacen, pero lo duplican. Y algún particular, pues parece que tiene mucho menos coste, pues lo lanza por... Yo leo lo que es gratis de muchos libros, pero no lo sé, yo desde luego lo quiero físico y que la gente el día de mañana le quede allí abandonado, allí en la biblioteca, hay gente que lo ha comprado y no lo ha leído. Mira, con un libro, que coñes un libro que te pos, que subliñas, que estás concentrada, eu penso que o libro electrónico pode ser... Que é máis frío, é máis frío. Claro, se marchas de viaxe, que non de levar un... A ver, práctico se va no tren, sí, pero para casos puntuais. Esto de coller un libro, telo, estar tranquilamente, o cheiro, todo, subliñas, partes, eso de mañá che queda, eu teño meus libriños de cando era unha cría, e subliñados, e poñías esas iconaditas que poñías, e velos ahora, e non me digas que non me emocionan. E con libro electrónico, claro. De todos modos, el mundo del libro, yo sí soy un experto, está como está la sociedad en general. Autores, ahora todo el mundo que tenga el dinero suficiente para ponerse en una editorial, edita uno. Luego se estrella, porque si tiene un sistema de distribución que el libro pasa directamente a los almacenes de la librería, no vale nada. Si no hay un seguimiento posterior de las ventas, no vale absolutamente de nada. Tienes que tener un propio sistema, un sistema propio de distribución. Yo me imagino que hasta los libreros para comprar a las editoriales fuertes, Planeta y demás, nos traen una sinopsis que leen la sinopsis y ya saben de qué va el libro. Y creo que traen comerciales, o tienen comerciales, ¿no? Que vigilan donde tenéis los libros. Bueno, ahora cada vez hai menos comerciales, porque case todo xa é todo tan electrónico, que xa paras con máquinas, xa vas pedindo, tes o servicio de novedades, se ven o servicio de novedades, e despois os comerciales tamén venden e se poden comentar. Pero antes comentaban máis, ahora se ven todo moi así. Bueno, que ocurre que imagino que los editoriales traen títulos que están acreditados y al librero le interesa. Sí. Es un mundo complejo que tampoco sabemos muy bien a dónde irá a parar. Ahora, el que pretende vivir de escribir, que sepa que no es nada sencillo. Ni de escribir ni de vender libros. Nosotros estamos convirtiendo en apoyo de las librerías para que ellos vendan y nuestros libros salgan. Claro, todo es una cadena. Y gracias a vosotros, gracias a los lectores. Bueno, xente hoxe tamén, que vou á playa, vas en calquer lado, e xente está sempre con libro leyendo. Cada vez que le encanta leer. Que se fomenta máis o hábito da lectura. Sí, pero falta a fomentar a lectura. Eu noto que de hai 10 anos para aquí veixo un mogollón a nivel cultural, é que non se fai nada. Sabes a mí lo que me está apoyando? Por exemplo, o amigo que me está apoyando, eu firmei un convenio outro día con un ayuntamiento para que teñan os libros nos clubs de lectura. A cambio, teño que ir a falar con eles, pero de entrada compran 20 libros. Non é o feito de comprar 20 libros, é o feito de que ese libro pasa por a librería do pueblo, porque é a condición, véndese no pueblo. E despois, bueno, o libro, ao charlar sobre ele, ser personas que realmente van a un club de lectura con verdadeiro interés, co leen antes de que ti vas a salir a charlar con eles, pois axuda a súa divulgación. É dicir, que nos axudamos todos un pouco. E comentar e todo eso, sempre... De todos modos, un libro, non sei como vendedes vos, pero unha amiga miña de Leiro, que está moi orgullosa deste meu Leiro, pois que o meu pueblo, como nadie é profeta na súa terra, hasta que teña algún éxito por fora o meu pueblo, ni loco vai. E agora lles gusta ou non lles gusta algúns, que de todo hai porque
pois está ali o cartel, e a convocación ten ali. E la vende da seguinte maneira, cando le preguntan que isto de que vai este libro o cartel, se mira, está hecho un perfume. É verdade, algo de... É hecho un perfume que che pode ir ben ou non, che pode gustar ou non. Pero evidentemente, o mismo libro non fai o mismo efecto a distintas persoas. E o que lle pode gustar a un, dicía o bibliotecario deste quecito, como dicir o ayuntamiento, ou como dicir o concello, dicía eu, xa non... Cando me preguntan que recomendo un libro, non digo nada, porque o que lle gusta a un, lle gusta a outro e viceversa. Hai uns, que precisamente son estes os premios, que están moi estudiados para que a más media, a maioría da xente, sobre todo que hai un montón, son grandes, moi ben presentados, hai unha pasta invertida aí, pois están estruturados como aquela película de intriga, non? De tal maneira que, evidentemente, non te volverá loco, non habrá moita literatura, no sentido de a construcción do texto, pero vai ter saída. É unha mercancía. Eu teño unha amiga de Villa García que foi comigo a Pontevedra, non quería comprar os libros, pero compro que está moi ben, mas da que non me gusta ler, pois ahora lle encanta, dime, Cera, sei que me encanta, todos os días estou lendo, lle encanta, o sea que hai que comprarlo e probarlo e mirar como, porque se non miras, se non, a ver, despois que te pos a ler, che encanta, verdad, a min a verdad que tamén fomentalo, claro, a lectura, e tratar de fomentalo en os nenos, sobre todo, tamén, a que haya unha continuidade en los jóvenes, que cada vez lese menos. Entonces, hay que haber unas campañas de promoción a lectura, Claro, eso sería en los colegios, fomentar todo eso. Ahora existen os clubs da lectura en moitas bibliotecas. Están funcionando moi ben nas bibliotecas, sí, hai... E se comenta... Eligen un libro, ese libro se compra para todos, leen unha semana ou dúas, e logo van a charlar sobre Pois está ben, está ben. De todos modos, seguro que tamén os autores a veces temos un pouco de culpa. Non só en isto, a arte en general. Porque enseguida nos gustei de artistas, e non falo dos da arriba, falo de mí, e outros. Enseguida pensamos que estamos tocados por a varita mágica. A veces a cultura, decía, non sei se vou citar textualmente, Castelao dicía que a cultura era un arboliño ao que lle habían posto unhas estacas e creceron máis as estacas que o arboliño. A veces a cultura, non sei agora porque non estou tan ao día, eu de Ciudad Real estou máis ao día, vexo que son bastante pedantuelos, sin que a obra valga tanto, falo de poetas sobre todo. E a veces a cultura se usou como unha arma de dicir eu máis que a ti, eu son algo e a ti eres un inón. E esa é triste. Eso non axuda, ou non axudou a divulgarlo. Non sei como están os tempos cambiarán, porque desde que vin Gran Hermano xa quedei impactado. Pensar que Belén Esteban arrasa vendendo. Como vas a ter ganas de vender, non de escribir. De vender, si, de escribir. E poste, que te cliso Luis. Na Feira do Libro de Madrid, imagínate, Almudena Grandes, petas a Belén Esteban. Bueno, a Belén Esteban con unha cola, e Almudena salí, toda unha Almudena Grande salí con un 3 ou 4. Almudena Grande víase pequena ese día. Que sería pequena ese día. No, é que é triste, é triste. Bueno, de todos modos habrá que decir que non o escribiu ela, que imagino que foi Boris Izaguirre ou este, no. Pero parece que a cola da volta ao Corte Inglés, onde o tiñan a ver. É tristísimo. As tonterías que lle gustan. E que ti vas a unha feira do libro e todo aquilo que sai na tele, iso é o que vende. De todos modos non se engañen, hai unha cousa que funciona sempre na lectura. Algo, eu estou mirando as caras, non sei as edades, pero vou a ser cortés. É o cuento de hadas de toda a vida. Como? O cuento de hadas modificado ligeramente, funciona no libro. Pretty Woman no cine. As 50 sombras de Grey, que eu neguei a ler, e ao mellor é un error, que me dicen que está moi mal escrito, pero xa están estudiados antes de que salgan. Antes de a venta, aí é puro marketing. Pois o argumento conto de hadas, que muller que é capaz de modificar o home, elevalo por un camiño, ao revés, homes ricos son ricos esbeltos, e sacan a pobre encalta para arriba. Pois iso sigue funcionando e funciona na literatura.
Por certo, que eu non sabía que existían. Síguese publicando pos nenos. Eu subí nun coche, con un sobrinho neto, e dixen, pero este fabricado na China, con un cartón. Pero isto síguese facendo, sí, síguese facendo. Sigue existindo Conto de Hadas. Conto de Hadas era o que escribía a autora máis importante deste país. Saben quen é a persona que vendeu máis libros? Gloria Cortes. Non é Cervantes, non é Cervantes. E a Cervantes hai autores consagrados que collen vacacións en Semana Santa para reler o Quijote outra vez. Así tendrá trascendencia para un autor. Corín Tellado. Corín Tellado meto na lectura a moitos, empezando por mí. A novela saquena. De Marcial Lafuente Estefanía. Te iba a decir yo, Marcial Lafuente. Esa era por la rama violenta. Yo es que en mi casa había las de Marcial Lafuente. Eu non me podía querer simpático porque os homes de Marcial Lafuente eran todos altísimos dun 90. E ojos azules. Automáticamente xa me tuve en contra. Mírenme, comprenderá porque... Era algo que facías tú. E él, hoy nunha entrevista unha vez, e él decía que con tanto personaxe que tiña que matar nas novelas, o que facía era un muñeco con cada un deles poniendo o nombre. Pero que iba matando e iba tirando con ela papelera. Porque se non era capaz de repetir os 20 pasos. Entonces, tiña que ter un fiel de era como os churros, os argumentos non eran. Empezaba la novela, eso decía mi padre, no sé si es verdad, que tenía los ojos azules y al final casi los tenía verdes. Yo me fijaba tampoco en esas minudencias no entraban. Eso lo decía mi madre. Yo sé que el tiro entraba siempre por el centro de la cabeza y tal, eso sí lo sé. De todos modos, yo no sé qué es mejor a determinadas edades, porque eu con 10 anos leía Dostoyevsky, eu non sei se me enterei de algo. Teño ganas de volver a relelo, a ver si me sirve algo, pero hai unhas edades en que uno non está maduro. Eu, por exemplo, para escribir, aos 40 anos non me sentía maduro. Non sei como ahora hai xente con 25, ou son moi listos, ou moi atrevidos. Que se sí, ou son moito máis cultos que a mí. Hombre, despois de Belén Esteban, calquera cousa que que tal se sería claves. A mí, como me dixo aquí, me chega un chico de alrededor de 40 anos ou así. Entonces, estou falando co libro de Fariña, ahora está moi de moda, pero hai 2 anos, cando ainda non está censurado, ni moito menos, que chega e me di, mira, tienes el libro de Fariña? E eu, sí, búscate. E se vou mirando, e dixen, bueno, non sei, a ver, está vendo como é o libro, porque eu aquelo ver como miraba, e dixo, te voy a revelar un secreto. Es el primer libro que voy a leer en mi vida. Bueno. E digo eu, por que collería o libro de Fariña para ser o primer libro pero era o primer libro con 40 anos que iba a ler. Pero tampouco te extrañes, porque é unha outra presentación. Un amigo meu, bueno, o único fillo que ten, comprou o meu libro por compromiso e dixen, non compres, e ti non lees, non compres este libro. E comprou ademais dun amigo dele, que daqui de Vigo, que fai unhas novelas policiales. E dixo, os 2 primeiros libros que compro na miña vida. E dixo, bueno, pues, si é por amistad que sea, pero, sí. Por lo menos... Bueno, se engancha el plan. Bueno, rematamos. Sí, bueno, si eso estamos aburridos. No, tampouco é iso. Por lo menos por a miña parte. Pois moitas grazas, vendemos que todo un persoeiro humilde, non vai de nada. Bueno, eu é que o coñecimos, eu tamén, eu é que o coñecimos, estaba así un pouco, dicía, dígame que se eu non sou, non, presente, é o meu, e me di que o presente, e digo, ai, madre mía, en que lío me meteu, en que lío me meteu este home, eu a metro cúbico, pero vamos, ya tampouco está romántico. Vamos a tomar un café, falamos un pouco, non nos fixo falta chama, a verdad que sí, que unha persona moi eu cando facía radio, o primer consello que me dixeron é ti mismo. Sí, claro. Pero falábamos antes de que hai xente que canto máis mediocre vai moi así, e canto máis cultura e máis tes, eso é importante. Sí. Hombre, a ver, a mí isto chamou a atención, el Lugo me comentaba que extrañaba a cercanía e tal. Pero vamos a ver, é que hai que ser tonto por unha cuestión de inteligencia.
unha persona que simplemente escribe un libro vaya de... Pero sí que hai, que me cuesta creer. Sí, pero hai, Home, que veña alguén estilo Umbral, un libro recién sacado ao mercado, non vexo que sea moi inteligente. E digo que canto menos máis mediocres escritores, máis con motivos serán. Eso sí. Niño comprobado. E mira que nós íbamos a Feira do Libro de Madrid xa hai tempo, como 5 anos, e canto máis eran, máis que viñan a caseta, viñanse a firmar, estaban ali connosco, apoyándonos, porque nos íbamos só co libro galego, porque ali era para o que non podíamos ir co libro galego, porque para eso estaban as librerías de por ali. Entón, cada un íbamos co noso. E moi ben. E canto máis mediocreños pasaban como se non te conociesen. Non é moi inteligente a ti, porque o lector, en certa medida, é un auténtico evangelista, no sentido de proclamar. Bueno, home, pode ser un Barrabás por aí, pero quero dicir, entre comillas, en clave de humor. Pero se o lector fala mal do libro, olvídate, xa podes ter moito marketing detrás que... E logo o libreiro que ten unha labor para promocionalo, para venderlo. O libreiro ten unha... Bueno, pois moitas grazas a todos e hasta a próxima. Que se Luis, de primeiro do libro, non? A ver, que nos tomamos a esto de Vila García,